Bueno, vaya por Dios. Vaya por Dios. Ay, Dios mío, Dios mío. Buenas noches, amigos, amigas, familia. ¿Cómo estáis? En esta noche de domingo, después de una semana realmente larga. Pero bueno, hoy especialmente nos toca hablar, como no puede ser de otra forma, de la derrota del Celta en Balaídos. Y esto es noticia porque me corregiréis, pero quitando Madrid y Atlético de Madrid, creo que nadie fue capaz de ganar en Balaídos hasta ahora. Hasta que llegó el Athletic Club, todo hay que decirlo, un señor equipo. Y bueno, pues por circunstancias el Celta no le dio. No sé cómo habría que interpretar este partido. Lógicamente, si vemos la alineación de Claudio Giraldez, ya es para empezar a pensar que no era un partido en lo estrictamente normal de lo que podemos esperar de este Celta. Pese a todo, el Celta compitió contra un equipo, ya digo, que ahora mismo tiene los mismos puntos que el Barcelona, que está llamado a jugar Champions el año que viene si no se tuerce mucho la cosa, y que lógicamente el Celta, después de una semana complicada en lo anímico, pues sobre todo también ya no solo pagó ese bajón en la cabeza, sino sobre todo en lo físico. Se vio un equipo muy falto de frescura, sobre todo en los metros finales, ¿no? El Celta es un equipo que quizás provoca muchas de sus posesiones o de las pérdidas del rival con la presión por parte de los delanteros. No estaban las cosas para eso después de 120 minutos en el Santiago Bernabéu, y lógicamente eso se notó. Hablaremos un poco de todo, hablaremos alguna pinceladilla de lo que pasó en Madrid, hablaremos del mercado, atención, porque pasan cosas, y algunos ya lo dijimos aquí hace unas cuantas semanas. Pasan cosas, tanto en las salidas como en las llegadas. Algún jugador que se reivindica y otro que quizás dice, si no juega este partido, ¿cuándo va a jugar este buen hombre? Bueno, pues sobre todo en el centro de la defensa hay algún jugador que igual tiene que ir pensando en una cesión o algo similar, porque la verdad en el Celta se le está quedando poco hueco. Nada, yo no estoy excesivamente triste ni enfadado. Sí es cierto que pensé que, siendo en Balaídos, con el gol de Hugo Álvarez, amigos, que volvió a meter Hugo Álvarez, el Celta iba a empatar, pero no le dio. Por desgracia no le dio. Ahora hacer un reset y qué, ¿no? ¿Y qué? Porque ahora mismo, si no me equivoco, son 24 puntos los que tiene el Celta, a 5 del descenso y otros tantos de Europa, otros tantos más. ¿Qué nos cabe esperar ahora, ¿no? Para esta segunda vuelta que empezó hoy domingo frente al Athletic Club? No lo sé. Ya sin la Copa, pobre Pepiño, dice el Celta, va un poco los tiros por ahí. Ya sin la Copa del Rey veremos qué es de este Celta, ¿no? Yo, sinceramente, soy mucho de calentarme. No, temporada tranquila. Firmo una temporada tranquila al principio de temporada, no sufrir por permanencia. No. Yo jugamos con todo el Celta B, no pasa nada. Hay que ir a Europa, hay que pelear a Europa y etc. Pero sí es cierto que esta temporada parece que no va a tener mucha emoción, ¿no? Ni por arriba ni por abajo. No sé cómo van a cambiar las cosas.
dependerá un poco de lo que pase fuera de casa, ¿no? Si el Celta mejora fuera de casa, pues quizás se pone la cosa interesante por Europa en las últimas jornadas. Y si sigue igual fuera de casa, pues igual el descenso empieza a apretar más pronto que tarde. Entonces, a partir de ahí, yo creo que el objetivo a día de hoy, viendo el partido, por ejemplo, hoy de Joel Lago, creo que es un año para construir, y el año que viene ya seguramente, sin un par de fichas dolorosas, acometer algún fichaje que suba el nivel medio de la plantilla, y con lo que tienes, con un añito más de experiencia, pues ahí sí que podemos empezar a hablar de cosas más serias, cuando el Celta realmente se ha quedado muy cerca de ganar muchos partidos que le habrían dado ahora otro estatus totalmente diferente. O sea que no estábamos tan lejos. Pero la realidad es que, bueno, está un poco complicado, ¿no? Está un poco complicado. No sé cómo lo veis vosotros. Yo considero que ya la cosa empieza a chochear. A chochear porque, bueno. A ver, era un partido para perderlo, seamos sinceros. Venimos fundidos del Bernabéu. Te viene el Athletic Club, que yo no sé cuántos partidos lleva sin perder el Athletic Club. Oye, si tienes que palmar un partido en Balaídos, pues que sea contra el Athletic, 1-2, compites, metes 7 canteranos en el onzo. Y falta Bufal, dice Piero. No sé si vendrá Bufal, pero desde luego algo falta por ahí. Vamos a ver. Vamos a poner el partido de hoy y cómo se queda el Celta a raíz de esta derrota frente al Athletic Club. Va ganando, por cierto, el Valencia y la Real Sociedad. Bueno, la Real Sociedad también es otro caso aparte. Pero con el bajón del Villarreal y tal como está la Real Sociedad ahora, algunos se va a enganchar ahí. Osasuna chochea un poco y tiene la Copa. Al Mallorca yo creo que no le va a dar. Era un buen año para intentar rascar por ahí. Era un buen año. Qué pena, qué pena. Bueno, que queda mucha temporada aún, pero la realidad es que después de los goles de Alex Berenguer y Dani Vivian, ahí lo tenemos. 6 tiros a puerta del Athletic, 1 del Celta. Creo que es un buen resumen del partido. Pero la realidad, amigos y amigas, es que esto se queda tal que así. Nos vamos a la clasificación. Hablaremos de esto de aquí también, por cierto. Hablaremos de... Bueno. El Celta ahora mismo está a 5 puntos de la salvación y a 6 de Europa, que marca el Real Club Deportivo Mallorca con un partido menos. Pero bueno, se va a quedar igual porque el partido es contra el Villarreal, que tiene también 30 puntos, a no ser que empaten. Bueno, a 5 de abajo y a 6 de arriba, pues. Hay mucha diferencia con plantilla, de plantilla con Athletic, dice Nurirlo. Estoy muy de acuerdo. ¿Y qué pedazo de centrales? ¿En qué cabeza cabe que este equipo haya fichado a Unai Núñez? Que haya pedido una cesión de Unai Núñez. Con los centrales que tiene este equipo, lo que juegan, qué barbaridad, qué envidia. Qué envidia. Teniendo buenos centrales el Celta, que creo que se ha notado mucho. Antes lo comentabais por ahí, lo comentaba Piero, la baja de Marcos Alonso, más que lógica, que yo creo que forzó demasiado en el Bernabéu. 120 minutos. Y Gareth Starfelt más de lo mismo. Bueno, pues así nos quedamos, amigos, así nos quedamos. Oye, parece que empiezan a espabilar los de abajo o es cosa mía. Gana el Español, va ganando el Valencia. El otro día ganó el Pucela. Leganés. Alavés. Y en cambio, aquí hay un valle de equipos que pudimos haberle apretado. Derrota de Las Palmas en el Bernabéu. Derrota del Betis. Gana el Sevilla que se mete la cola. Empate humilde de Osasuna. Empate del Rayo. Derrota del Girona. Derrota de la Real Sociedad. Es que nos ponemos con 27 y ya aquí novenos ya se ve la vida de otro color, Pero no. Pero Pablo, si fichan Unai de cuarto central, Unai Sosoga si se lesiona ayer ahí, ainda así no sé si sería el caso. Ganar hoy era la clave, macho. Alex Celta, yo creo que era la clave ganar otros días, O sea, era más clave ganar al Athletic Club en Balaídos que ganar al Rayo en Vallecas, por ejemplo. Pues no lo tengo muy claro.
Hay que tener un ojo en los puestos de descenso. Oye, necesito una caja o algo, porque os veo muy abajo aquí en la tablet. Es que esto, amigos, ni trípodes, ni focos, ni nada. Un aro de luz aquí con una caja donde me vino la camiseta de Guidetti. Que sigue ahí la caja, ¿eh? Desde Estocolmo, ahí está, sosteniendo el aro este de luz. Y ahora pues aquí una cajilla para ver más arriba. A golpe de Bernabéu fue muy fuerte, además es un equipo muy físico. Es que es Nuria, el Athletic es un equipo muy malo para enfrentarte 4 días después de jugar 120 minutos en el Bernabéu y perder. Es muy mal rival, desde luego. Pero bueno, es lo que hay. Deportivo Alavés y Valencia, los dos fuera de casa seguidos. Hombre, no, que podía ir a uno de estos, que no trabajo el finde. ¡Hala! El primer fin de febrero que no trabajo, me cago en la mar. Petardazo, empieza el entroido. Hombre, tío, joder. Alavés y Valencia fuera seguidos. Cuidado estos dos, Cuidado porque, claro, porque está muy bien la broma, pero el Alavés y el Valencia vienen de ganar y jugamos fuera de casa. Cuidado. Si bien es cierto que, no sé si vosotros tenéis la fecha, pero ya Guaspas tiene que estar al caer. Bueno, tienen que estar al caer también nuestros queridísimos, diría, tertulianos. Que nos cuenten alguna cosa, ¿no? Ojo. Bravo, Davidinho. El aplauso de la noche es para Davidinho, sin duda. Buen tío Davidinho. 13 meses, ahí está el tío. 13 meses, que ya tiene el emblema Oliveira dos anos. Bien, Davidinho. Un día vi a Davidinho, yo lo conté. Buenas noches, ahí está Davidinho, luciendo el miembro para nada más empezar. Esto es fantástico. Hay que hablar de esto también, amigos y amigas. Voy a poner aquí una foto de Atlántico Diario. Grande, Davidinho, fenómeno. 13 mesazos, qué fenómeno. Nada buenas en las malas. Hombre, es tan mala hoy. Realmente, es que yo no sé qué sensación tenéis vosotros. Sí es cierto que jode perder en casa, pero hombre, que no estamos tan mal, ¿no? ¿Qué pasa? Que esto, pues... ¿Qué me decís de esto? ¿Qué me decís de esto, amigos? Ay, qué carajo. Montamos un circo y nos crecen los enanos, Es mala semana, es realmente mala semana. Oye, por cierto, me puse a llorar en Twitter y atención con esto, Ah, que os tengo que pasar el tweet del directo, por favor. Por favor. Os lo mando por ahí. A ver si le podéis dar un retweet. Que últimamente no le dais mucho, No le dais mucho. Esa vermella é peor que o que fixo Dubicas. Borrada. Hombre, non sei si tanto como borrada. Mostovoy, el mítico Mostovoy. Hay que ser más justos. El partido de hoy era jodido de cojones en el estado físico que llegamos. Y que el Celta no mereció ganar como otros días. Entonces, pues bueno. Pues igual era un poco menos. Pero, ¿qué os iba a decir? Que mirad el tweet. Ah, bueno, ¿y de esto qué me decís? ¿Qué me decís de esto? El gurú, El gurú de la tercera ref. Atención. A ver. En el minuto 90, el jugador Mingueza García Óscar fue expulsado por el siguiente motivo. Una vez terminado el partido y aún sobre el terreno de juego, el jugador se dirigió hacia mí en los siguientes términos. Ha habido 4 faltas y a mí no me pitan ni una. Es increíble. Tú eres un chulo. Con el partido acabado. ¿Qué necesidad? También te digo, ¿qué necesidad tienes de... A ver, tú eres un chulo. Pues que los árbitros... De verdad. Los árbitros es literalmente una mezcla entre la policía y Hacienda. Que es sumamente protegido.
pero sí, metido de gamba lo de tú eres un chulo. Pero yo qué sé, tío, estás caliente, acabas de perder un partido. Tienes que sacar una roja ya con el partido acabado. Es que a veces son ganas de... En fin, en fin. Oye, que lo que os iba a decir. 773.000... Bueno, espérate que aún nos tiren el canal aquí por derechos. 773.000 vistas este tweet llorando. Y este, efectivamente, otra vez, 249.000. Cómo sienta llorar, Cómo sienta llorar. Bueno, amigos, ¿qué? Nos tendremos que meter en tertulia ya y que nos cuenten cosas nuestros queridos. Nuestros queridos. Bueno, que voy a avisar a nuestros queridísimos. Vale, pues, sabiendo cómo es el avispero, no le toques con un palo. Sí es cierto que luego vi que Ortiz Arias es el mismo que David López, futbolista del Girona. Le había pegado aquel rajadón en el descanso de un partido, yo no sé si era un partido contra el Madrid o algo así. Echando de menos a Alfon. Es que si ganamos hoy es una heroicidad realmente. O sea, me refiero, la defensa era Javi Rodríguez, Joel Lago, Carlos Domínguez. Pablo Durán molido, Borja Iglesias desaparecido, Beltrán sobrepasado, Cervi titular. No sé qué esperabais hoy. A Pau Seco, vaya semaniña. A mí el partido del Bernabéu lo disfruté, la verdad. Y ¿sabéis qué? No sé si es sensación mía, pero no salí... O sea, mi cuerpo no acabó muy robado. Como que cuando vi la repetición del gol dije, penaltazo. Sí es cierto que luego cuando ves a todo el mundo de acuerdo te duele un poquito más, pero digo, penaltazo, pero es imposible que le vayan a anular un gol a Mbappé por un penalti a favor del Celta. Entonces es como que ya... No me parece un escándalo, sino que ya vas predispuesto a ello, ¿no? ¿Sabes? Entonces, pues bueno, parece que duele un poco menos, pero... Bueno. Sí es cierto que también ahora, días después, se ve más tranquilo. En el momento, pues era otra cosa, pero bueno, el gol de Marcos Alonso lo celebré mucho. Y el gol de Bamba. Hablaremos de Bamba, por supuesto. Después de ponerle un 2 en las notas de final de año a Jonathan Bamba subió su nota media. Algún día podríamos empatar un partido. Hebo de pitar yo árbitro 5 minutos antes de empezar el partido, creo que no hubo idea. Había que tirar de retranca y aplaudir. Pues me parece muy buena idea, Mostoboy, la verdad. Me parece muy buena idea cantar el nombre del árbitro o algo así. Entonces el Athletic no venía en la misma situación física que nosotros, se nota demasiado la falta de Aspas. Y eso que fue más golpe anímico seguramente para el Athletic que para el Celta. Pero Manuel, en ese aspecto yo creo, en primer lugar, bueno, no sé si el Athletic llegó a la prórroga contra Osasuna, pero hombre, el cuerpo de los jugadores del Athletic es otra historia, O sea, me refiero, Hugo Álvarez no va a ser Iñaki Williams en la vida, por ejemplo. No sé. No sé si es medible y comparable, pero desde luego el equipo del Athletic es mucho más, una plantilla mucho más madura. Leía Topo Balaído, si no me equivoco, que no tengamos prisa porque el Celta que está jugando hoy en 5 años será el Athletic que está jugando hoy. O sea que todo lleva su proceso, te pones a ver la media de edad de los futbolistas y creo que fue una reflexión bastante acertada, la verdad. Oxe Borja e Mingueza volveron a arrastrarse por enésima vez. Qué pena esos 10 millóns, pero os ingleses non son choscos. Sí. Yo creo que son dos futbolistas que acusan mucho el tema físico. Lo de Borja Iglesias creo que también se debe un poco al desgaste también mental de andar todo el puñetero partido detrás de la pelota, corriendo. No, Pablo, eso no. Hay que exigir mucho más. El Athletic se centra en la Europa League. Final de San Mamés. Jaime Quiroga. Bueno, hablaremos. Es un buen debate. Yo hoy, en Balaído, siempre hay que exigirle todo al Celta. Sobre todo por lo que te debe de las veces que no te lo da fuera de casa. Pero ya te digo, un 1-2 contra el Athletic Club
no me parece un descalabro teniendo en cuenta el contexto. Aunque sí que es cierto que fue un 1-2, pero pudo ser un 0-2 o un 0-3 sin mayor problema. Sin mayor problema. Tu sustituto de marca en rueda de prensa es un calamidad. Vaya preguntas capciosas le hace a Claudio. No lo conozco. Ni soy muy dado a escuchar las ruedas de prensa enteras. Soy sincero. Pero hombre, chaval también estará empezando, no lo sé. Yo qué sé. Da un poco de miedo, Y con Benítez como que ya ibas muy predispuesto, ¿no? A lo que tenías que hablar. Los temas ya eran bastante tal. No sé. Claudio también tiene a veces un poco un tono que parece que te está hablando mal, pero no creo que sea hablar mal, sino que es el tono que emplea para hablar. Bueno, os estoy metiendo una parrafada aquí, para no decir nada, tremenda. Así que rápidamente acudimos a el canal de voz. En medio de la cena de la gente, porque aquí no tenemos ningún respeto por nada. Y atención, porque hoy incluso tenemos un samurái celtista, estoy viendo aquí. A ver cómo es eso. A ver, dejadme que os ponga aquí en directo. A ver. Ay, casi lo tengo, que no es Antón García Fernández. Hoy no estará Antón García. O sí. Igual aparece Antón a última hora. Atención, Si la nieve, los incendios, la investidura de Donald Trump y todas estas cosas se lo permiten, igual aparece el señor Antón. Pero mientras tanto, saludamos ahora sí a nuestros queridos tertulianos. Muy buenas noches, amigos. ¿Cómo andamos después de una semana dura? Ha habido incluso amenazas de el futuro legal de este canal, debido a los improperios que podrían salir de la boca de alguno de estos dos a lo largo de la noche. Así que vamos a mantenernos de momento tranquilitos hasta que empecemos a desgranar la cosa. Y saludamos a nuestro querido Alex, que viene hoy de absoluta gala después de dejarse otros 300 euros en la tienda del Celta como paseo matutino de domingo. ¿Qué tal, Alex? ¿Cómo estamos? Pues nada, aquí he visto lo de Semana Negra en Balaídos y digo, pues habrá que hacer el programa de negro. Y veo que estamos los tres de negro, así que no le hemos hablado. Que lo sepan los oyentes que no le hemos hablado. Ha sido total casualidad. Yo no creo en las casualidades de ella. Todo tiene su porqué. Varios hijas. Buenas noches, Ovella. ¿Cómo andamos? Buenas noites. Pues bueno. Como bon galego, pues bueno. Non hai máis que dicir. É un pouco a sensación que teño, non? Unha sensación de, bueno, esperaba un pouquiño máis, a verdade, un pouquiño máis, pero bueno, nunca é de recibo vir aquí a falar despois dunha derrota do Celta, especialmente en Balaídos e especialmente esta tempada, pero creo que estou lendo aquí moitas opinións no chat que igual o pintan un pouco dramático. Non sei se dramático, pero eu penso que é un dos partidos máis perdibles que podemos ter ao cabo do ano no Estadio Balaídos, máis neste contexto, sobre todo, especialmente neste contexto, aunque sí que é certo que máis alá do olfato de área de ratón goleador dun Ourensán, faltoume un pouquiño máis de ansia na parte de arriba, non? Que é un pouco o fuerte do Celta, que para min poderíase decir que non foi superior ao Athletic prácticamente en ningún tramo do partido. Pero bueno, non sei, Alex, máis alá do luto oficial que temos hoxe despois do partido, como viches tú a actuación do Celta? Esperabas outra cousa? Cando viches o 11, tendo en conta que despois de 120 minutos no Bernabéu a xente non está para moitas hostias, e te encontras contra un Athletic Club, bueno, pues que son cosas que poden pasar, ou eres menos conformista que a min? Como viches o partido? A ver, o meu cabreo non vai precisamente polo tema deportivo, sino polo extradeportivo. Entón,
Ose tiña a esperanza de facer un bo partido, co ambiente de Balaídos, coa xente ferida no orgullo, pero era previsible. Fai 48 horas estábamos xogando unha prórroga no Bernabéu, 120 minutos, coas baixas que tiñamos, o 11 de hoxe eu non esperaba, pero claro, hoxe foi o que menos acertei. Tive 5 erros na aliñación, que eu pensaba que iba a sacar Xiraldez, pero claro, eu non teño información de como están físicamente despois da paliza dos Sobres, así que eu sinceramente entraba dentro do previsible. Polo partido, pues non foi o noso partido, pero hai que ver que os xogadores xogaron fai 2 días, baixas moi importantes, os 4 xogadores claves da tempada, Starfel, Marcos Alonso, Ilais e Iago non estaban, e xogábamos contra o tercer clasificado, non contra o Cuspediños. Entón se podía haber gañado, sí, pero de hoxe entra dentro do previsible, aínda si non hubiese habido Copa del Rey tamén iba a ser difícil. O Atleti está como está, non está empatado a puntos co Barça porque sí, non está primeiro na UEFA porque sí, entón é un equipo que igual non destaca polas individualidades, non ten un plantillón destos da hostia, pero ten un señor entrenador e un equipo traballadísimo que sabe a que xogan, entón iba a ser moi difícil. Eu non estou mal polo partido de hoxe, e polo do Bernabéu tampouco. Pero estás mal. Digo, pero estás mal. Bastante cabreado, pero vou intentar manter as formas. E a que se debe ese cabreo a esta hora da noite? A moitas cosas. Diferentes cosas que pasaron desde os xoves, tema individual, tema do clube, tema de todo. A ver, unha pildorita, para que a xente se quede co gusanillo e se quede hasta o final do programa. A ver, o que todos imaginamos, Dubicas, Xiraldez, o meu, todo o mundo sabe que o teño nun pedestal, pero para min desde os xoves foi de mal en peor. E o clube, a mí faltaronme moitas cosas desde os xoves. Non sei, Mario, que te faltou a ti de... Non é o mesmo a orina que a chuvia, a choiva. Non é o mesmo. Moi ben dito. Pois mira, máis gente e a outra máis fría. Non. Pois mira, eu para falar deste partido primeiro hai que decir que, bueno, dixéchelo ti ao principio do programa, un equipo que probablemente, o máis probable, é que entre en Champions, que é un equipo super rodado, que ten o tema de canteira de xogadores da casa desde cento e pico anos que ten o Bilbao, o sea, é un clube que está aí e que está moi traballado, quer decir, un clube que todos os anos é sempre moi serio fora da casa e moito máis na casa. Entonces, quer decir, o Bilbao, xunto con Madrid, Barça, Atlético, son os 4 fijos de sempre, mas hai algún outro equipo que sempre pode dar guerra. E son, pois eso, dos partidos que podes decir, pois pódese perder, non? Se ademais no contexto ya añades que vienes tocado e hundido do tema de Copa do Rei, porque en plan non é que xogues solo a prórroga, é o modo en que xogas, porque xogas para plantarlle cara ao Madrid, xogas que non tiñas nin que ir á prórroga se o fútbol fora xusto, bueno, os arbitraxes foran xustos. Entón sumanse un montón de cousas de cansancio físico e psicolóxico. Porque para min a forma de perder contra o Madrid en término de impotencia e demais cousas, pois para min é moi importante e penso que pasou moita factura a moitos niveles, porque encima, claro, Starfel pues, estaba como estaba, Marcos forzou para xogar, e claro, obviamente, pues, pasou factura nesta xornada.
Despois, en xeral, falando así en xeral, o resumen daio moi ben aquí Juan Carballo, para min. Dice, la verdad da un poco la sensación de que hay gente por Twitter y otras redes esperando que pierda el Celta para decir sus mierdas de yo tenía razón. Esa negatividad, desde luego, aporta pouco. Estou Eso pasou toda a vida. de acordo. Toda a vida O sea, pasou en Vigo. totalmente de acordo. Pero é que ano sí, ano tamén, cosas, pero por favor, o sea, podemos animar, podemos, o sea, en plan, o ano pasado xa estábamos outra vez loitando por non descender, levamos anos aí pelexando e tal, e vemos o Celta plagado de canteiráns, xogando ben, con un proxecto de futuro bonito, plantándolle cara e competíndolle aos equipos de tú a tú como ten que ser, o sea, cunha identidade de real. E o que non me explico é que teña que non sei se é que a xente non ten vida ou non sei se é que é tan triste isto todo que eu que sei, non sei, pero que joder, eu polo menos este ano estou contento, cómodo, pois nunca estarei cómodo porque eu tamén quero que o Celta gane os máximos partidos posibles, pero hai que ser realista. Temos unha plantilla moi nova, hoxe xogou yo el Lago titular, por Dios. Cantos partidos xogou yo al Lago ao largo deste ano de titular? Ningún. Joder, pois deixade os rapaces que vayan medrando, deixade, non sei, é que pareceme todo tan drástico, o sea, en plan, esas opinións, esas, non sei, pareceme demasiado. Eu o que creo é que temos que acougar, que encima ahora está o mercado ainda aberto, vai haber saídas, e probablemente vai haber algunha outra entrada. Entonces, digamos que dentro deste tramo de temporada é outro tramo máis que despois Giraldez ten que volver pois a apretar esas tuercas, a axustar para que o equipo xogue. Pero vale xa destas cousas de tanta negatividade, tanta merda, porque ao final é que non axudan. O sea, totalmente o contrario, perxudican. A ver, eu non sei se é conformista vir aquí hoxe con certa positividade, pero é que realmente, joder, eu creo que xa se nos foi un pouco o baremo no sentido de que si nos din hai 3 ou 4 anos que íbamos a perder a Iago Aspas un mes, que íbamos a competir 120 minutos con Pablo Durán, esta xente que fai 4 días estaba fora do fútbol profesional e demais, home, pois creo que igual non o creíamos, que a dependencia que tiñamos dun xogador como é Iago, que penso que moitas veces seguimos tendo e que hoxe houbera cambiado cousa. Se che din ao principio de tempada que vas a estar na ronda de Copa do Rei, que ibas a estar sin Iago Aspas e que vas a ir ao Bernabéu e vas a merecer pasar, é que non creía. Bueno, pois isto está facendo Claudio Giraldez, isto están facendo esos rapaces da canteira que temos nós, así que por favor, un pouco de paciencia, que temos aí uns bons brotes, vamos a ter paciencia con eles, que no futuro estou seguro de que... Eso é que claro, o sea, é o que dices tú, Mario, realmente. O Celta mereceu pasar de ronda no Bernabéu despois de ir 2-0 abaixo roubado con Pablo Durán e con Fer López en punta. Entonces, son cousas que quizáis son difíciles de ver agora, que quizás nos entran moito polos ollos porque son da casa e nos gusta moito todo o asunto, pero que a realidade é que, bueno, no corto plazo pois igual tes que ter algunha pájara destas ou algún xogador que ainda non teña o corpo para competir a tanto nivel en 2-3 días, pero que realmente, hombre, eu creo que os xogadores siguen dando a cara, que hoxe volve Charlie e sobre todo volve un Joel Lago que parece que é outro destos que xa aparecen un cada 5 anos, pero que o Celta lle están aparecendo 5 no mismo ano, ¿no? Que é algo antinatural e por eso parece que pesa un poquinho menos. Pero cuántas canteiras pagarían por ter un xogador, por exemplo, como Joel Lago, que chegue de cando en vez a primeira división e rinda, que no individual non cante, que teña unha papeleta difícil ainda así cumpla? Bueno, son cousas que parece que estamos deixando de lado, parece incluso un pouco menos cando se enfrenta unha canteira como a do Athletic Club, pero a realidade é que, hombre, eu o de hoxe, sin querer ser conformista, perdono yo o Celta,
porque creo que non lle deu pa máis. Non foi nin falta de acerto, nin me acordo dunha que como non entrou, que cobras 4 millóns de euros e non das un pase que valeches 12 millóns e non eres capaz de definir. Non, é que realmente penso que intentou, non lle deu pa máis. Os centrales medianamente ben individualmente, pero colectivamente en moitas ocasións un desastre. O dianteiro centro completamente fundido a 30 metros do área. É que non lle deu pa máis, non lle deu pa máis. É a triste desgracia e son os platos rotos que quizáis temos que asumir cando tes unha plantilla en que non hai moita distancia entre a unidade A e a unidade B, e ese intervalo son rapaces de 20 anos que levan 4 partidos en primeira división. Entonces, pues bueno, o de hoxe xa digo, sin querer ser conformista, que eu son un pesado con que hai que mirar moito máis para arriba. E penso que o Celta non estuvo tan lonxe de mirar para arriba en moitos tramos deste ano inclusive, pero que hoxe foi un Celta moi desdibuixado, moi desdibuixado. Bueno, normal, pero pues o 11 que sacou Claudio xa se veía que era un 11 guerrillero, que non era un 11 para crear xogo, que era un 11 físico. Que te pareceu? Que te pareceu o 11, Mario? Veña, vamos a empezar polo No, o 11 a min pareceume ben, porque visto, quero dicir, eu penso que por donde hai que empezar antes do 11 é cando acaba o partido no Bernabéu, tanto nós como a Claudio como a calquera sabía perfectamente que iso iba a pasar factura este partido. É que o sabían, pero o sabio, penso que alguén que mínimamente sepa de fútbol sabe, porque non estás preparado para competir un xoves e logo o domingo xa volver a estar competindo. O sea, aquí está preparado para iso. Despois na NBA fan 40.000 partidos, xogan de media coña ao largo da temporada, ou fan cousas así. É outra movida, pero que, o que quero dicir é que en plan normalmente estás acostumbrado, sí, algunha vez entre semana xogar así de copa tal, pero non un esforzo tan grande e non entre, igual tes un día máis de descanso a maiores, parece que non, pero notase. E desde logo Claudio saca un 11 pois co que tiña, e sobre todo para fijarse nas intencións de Claudio, pois sacou un 11 pois moi peleón, o sea, moi para disputar as xogadas, moi para non ter control casi de balón, quero dicir, sí, bueno, sacou a Sotelo, igual un pouco a intención era ter un pouquiño máis o balón do que o tiña, porque ao final do partido para ele non tuvo nada. Xa, el dixo que foron para ele un partido que para olvidar. Eu por exemplo, neste caso sí que penso que Claudio Giraldez non estaba cansado e non ten disculpa en moitas cousas. Por exemplo, na hora de dar un refresco ao equipo, xa digo, non sei a hora de sacar o 11 porque non coñezo o estado físico de cada un individualmente, pero a hora de dar un pouquiño de frescura faltoume, porque o Celta... Bueno, pero para mí faino ben. Por qué? Pois porque os minutos primeiros seguramente todo o mundo ten gasolina e vas a sair a tope e vas a sair a pelexar, e cando vas a ter posibilidade de ter o balón, cando vas a ter a posibilidade de dominar, pois cando todo o mundo esteña falta de gasolina, hai a máis espacios, entonces ti podes ter o balón. Que creo? Que Claudio tiña pensado ter algo máis o balón do que o tivo, porque a verdade é que a primeira parte foi moi igualada e foi un... Pero pola parte dos dous equipos, foi unha primeira parte de aquí para allá de isto, pero naide tiña o control real do balón. E a segunda parte pois foi por intervalos, pero a verdade é que vexo máis en fallos puntuais nosos como a sempre, e cousas de digamos así que de pillería, de madurez, de tablas. Pero bueno, por exemplo, nun dos goles Manquillo intenta despexar para fora, porque é para onde hai que despexar, cara a banda e todo iso, e ten a mala sorte tamén de que xusto un dualete lle dá para diante e lle cae a Vivian que fai unha medio tijereta e para dentro. Bueno. Pero dominio absoluto e real de algún dos dos equipos? No. Entonces, quero dicir, eu penso que por aí van os tiros de Claudio, estar descontento de tan siquiera non ter o dominio na casa do balón e de ter máis protagonismo. Ahora que de como plantexo en principio o partido para que primeiro seña físico, desgastar un pouco o rival, quero dicir, os partidos teñen varias fases a hora de xogarse, non é solo poño 11 tipos e a xogar do mesmo modo, non, o que pasa é que os primeiros minutos van estar moito máis disputados
vai haber moitos momentos. Entonces na segunda parte intentou dominar o partido, non lle saiu e por iso está frustrado. Eu non vexo mal o plantexamento de Claudio. Quizáis nin siquiera a actitude dos xogadores, pero as ideas non se plasmaron no campo, obviamente. Alex. No, eu falar do 11 non podo, porque non sei a condición física de cada un. Entón, se houvese xogado fai 7 días, houvese xogado Starfield, sí, e Live, sí. Entón, si sacou os que tiña era porque son os que estaban ben. Entón, hoxe creo que nadie pode falar do 11 porque non sabemos como recuperaron do xoves. Eu quédome con que para mí houbo 3 salvables, haciendo un pouco spoiler, non vou dar nombres, pero justo os 3 salvables para mí foron os que non xogaron os xoves. Os que xogaron os xoves hoxe non estuveron ben, moitas imprecisións, chegaban a todas as xogadas tarde, faltaballes cousas. Entón, era un partido para tirar. O tirabas o botabas o partido de Bernabéu ou botabas este. Eu creo que se elixiu bien. Sí, desde logo. Al final pasas no Bernabéu e estás a 4 partidos de o título, de clasificarte para Europa ou para a Supercopa, entón o partido que había que tirar era este. É que estou vendo aí o teu lado, Alex, Javi Rodríguez, Pablo Durán, Carreira, Hugo Sotelo, Carlos Domínguez outra vez, que non sei se o dixen antes, Joel Lago. Son moitos, o sea, 6-7 canteiráns que bueno, pues deron bastante a cara contra o Atlético. Tamén para os indignados de hoxe, vin moitos comentarios de que se botou o partido, de que non sei que, a mitade do equipo estaba o ano pasado en primeira red, hoxe han xogado contra un equipo que nos últimos anos está xogando en Europa, está chegando lonxe, eso. Entón, con 7 canteranos e 5 xogadores de primeira red. Entón, para que o asimilen. Oye, vai ben o galego do noso vasco celtista, vale? A ver que dicen no chat. No, pero... é moi ben, eu digo moi ben. Vergoña cero, ni movidas cero, tío. Para min pero cuela, un compañeiro como a ti que se interese pola nosa lingua e por todo. Un aplauso para Alex, hombre, veña, hombre. Este sí merece un aplauso. Pero eu son galego, non confunda. A miña sangre é galega. Eu nacín eu non che discuto nada disso. Eu sou o único membro da miña familia de Euskadi. Eu meu irmán. Es decir, eu síntome galego. Sí. Nací allí, pero bueno. Bueno, pois como moitos rapaces que xogaron no día de hoxe que xa digo que hai non tanto, de feito, hai uns meses atrás nos cuales tamén nos encontramos un pouco na dicotomía de que facemos? Tiramos o partido de Copa ou o partido de Liga? E foi un pouco a inversa, no? Aquel doble partido contra a Real Sociedade. Pois nese entón, pensar que estes rapaces poderían competir como fixeron hoxe sería complicado. Pero bueno, a realidade é que xa valeu a broma do baño masaje, que non ganamos un puto partido, que como non espabilamos fora da casa, cuidado co Llabaixo, porque o Llabaixo que había 2 ou 3 medio mortos, un Leganés que competía cando lle daba gana e demais, e agora xa está gañando hasta o Valladolid. Se non me equivoco, Valencia tamén gañou agora este último partido do domingo. Cuidado, porque agora veñen 2 partidos fora da casa. E eu a este Celta, ou quizáis a este adestrador, si lle pido un pouquiño máis de fútbol, porque hoxe é certo que non estaba Ilais, que non estaba Mingueza, que por suposto non estaba Iago e demais, pero creo que xogadores como Borja Iglesias, como especialmente William Swedberg, de Cervi non sei moi ben que esperarme, pero Fran Beltrán
son nomes que eu sí que lle pediría un pouquiño máis aló do plano físico, porque hoxe, por exemplo, creo que Sergio Carreira demostrou bastante máis que Borja Iglesias, despois de cumprir 32 anos. Entón, esas son cousas que bueno, que sí que me fastidian un pouco, porque ao final estas pequenas desconexións ou estas faltas de rendemento acaban costando esos puntos que despois chega a xornada 28 e dices, vale, podome enganchar por aquí arriba ou podome librar de aquí abaixo. Empezaste a acordar de algún partido que tal, que cual. Bueno, pues no día de hoxe, que lóxicamente baixo circunstancias, eu sí que pediría algún rendemento individual un poquinho máis arriba, pero bueno, non sei se estou pedindo moito ou se realmente, bueno, pois hai algún xogador que debería dar un pelín máis, ¿no? Un pelín máis, sobre todo cando se atopa nun contexto no que os galóns lle piden que tire un poquinho máis do carro. A ver, xa que falaste dos equipos de abaixo, o digo hoxe, na semana negra de Balaídos, imos ir a Europa. Se non clasificamos, o vamos a loitar hasta a xornada 35, 36, 37. Imos estar aí. Noso lugar está 2, 3 ou 4 postros por enriba dos que estamos agora. Queda dito. A mí o Leganés, o Valladolid, o Valencia, o Español e todos estos que gañen o que máis podan. Ose eu iba co Valencia e non con a Real Sociedade. Que opinas, Mario? Por exemplo. Pois sinceramente, é moito decir. Eu tamén, a ver, non creo que vayamos, o sea, sinceramente, eu coa mano no corazón, o Gallá intentemos entrar en Europa. Creo que non vamos a andar longe tampouco. Creo que non vamos a pasar apuros de ningún tipo. Eu penso que entre o posto 10 e o posto 8 sería o que lle tocaría ao Celta, non? Por tal e como está xogando, por merecementos de todo tipo, ao meu modo de ver. Tamén, perdón a interrupción, pero tamén o que nos pasou factura a nós agora, pasalles factura a moitos outros. Nós xa solo temos unha competición. Imos xogar unha vez por semana, preparando os partidos. Temos 7 días, os Villarreal, os Real Sociedade, Betis, iso non o ten. Entón, bueno, Villarreal sí, pero Girona, entón, os que siguen na Copa do Rei. Eu creo que este equipo, Xiraldez é moi bo adestrador, prepara os partidos moi ben, e non é o mismo estar pendente de dúas competicións que de unha. Entón, eu sou moi optimista de cara á segunda volta, pero moi. Como dice en podcast, nos últimos podcasts, é moi difícil igualar, non superar os puntos que sacamos fora da casa. Sí, pero en casa non vai vir o Atlético, non vai vir o Bilbao, non vai vir o Madrid, tampouco o Barça, entón... Sí, pero igualar a racha do Celta na casa tamén non creo que sexa moi pode sincero, ser. Non sei, pero desde logo algo ten que trocar fora da casa, porque senón a cousa vai estar realmente complicada, sobre todo se empezas a perder xa partidos como é o caso de hoxe, con moitos asteriscos que son os que xa comentamos. Decía Xorxe Paz aquí, coméntanos... A semana negra de Balaídos, se nos fixamos nos 90 minutos, 3 goles a favor, 4 goles en contra o Madrid e contra o Atleti, sen Iago Aspas, sen Starfel nunos dos partidos, sin Marcos Alonso nunos dos partidos, sin Elais... Sí, que non é tan negra realmente, que é unha semana para estar jodido, pero... Empatando no Bernabéu, co robo histórico que sufrimos, 1-2 contra o Atleti, que non só vai empatado a puntos co Barça, sino que na UEFA va coa chorra fora. O sea... Tal cual. Sí, pero despois... Esta é a semana negra de Balaídos, o sea... Despois chega Xorxe Paz aquí en Twitch e nos di, levamos 4 puntos fora de casa, esa nos baixa un poquinho a terra,
Porque 4 puntos Bueno. fora da casa, eu creo que se chega a ter estes números Benítez, estábamos peor co Almería o ano pasado. Pero Os hostia, que imos a 4 igualar ou superar en 2 semanas. Mestalla Mendizorroza, a miña aposta 4 ou 6 puntos. Eu digo 2. Eu digo 4. Estou con Alex. Eu digo 4. 6 xa me parece... Bueno, 6 sería a hostia, pero eu digo 4. Eu digo que lle ganamos ao Valencia e que empatamos en Mendizorroza. Mira, hecho digo. Con 6 te enganchas aí arriba, Pero 6 é complicado. Mira, que hai equipo para facelo e que, oye... Pero, É que volve Iago. bueno. Cando volve Iago? Andará Eu aí, creo que precisamente. Mendizorroza, eu creo. Claro, Sí, andará porque aí. volverá con calma, seguramente, ¿no? Oye, comentaban antes todo- aquí no chat si chega a estar Iago no Bernabéu, Virgen Santísima, Virgen Santísima. Pode coller unha navalla e... Non sei se recordarei un partido así tan exagerado ao Celta. Non sei se recordarei. Porque a mí me pareceume... Aí lo No. sé. A mí non me pareceu tan Pero- escandaloso, como outros tantos No, pre-bar, Uf. sobre todo. Uf. No, Hmm. escandalosísimo, Pablo, por favor. A verdad que o combo penalti a favor, gol en contra ao revés é unha cousa de récord, realmente. No, pero- xa non é de récord. Tú date conta que é como quen estás dominando e facendo ocasións como para marcar un gol e de repente, xusto nese momento que casi estás acariciando a gloria, vais en to inferno. O sea, eso é matador total. O sea, E ir absolutamente. 0-1 no descanso, que 1-0 cambia a cousa. O Madrid, desde a televisión, escoitábanse pitos ya, xa estaban Sí, con sí. 0-0, xa había moitos espazos que eu creo que non supimos aproveitar del todo ben para todo, o sea, a defensa do Madrid, unha verbena. Imagínate na segunda metade con máis espazos, co Madrid Bueno, yendo a tumba aberta, o sea, es que cambia totalmente. É que- Pero non é que só iso, es que xa non é logras iso, xa non é empatar, iso. logras empatar Metenche os e goles, Valverde, metenche os goles dous xogadores que tiñan que estar probablemente expulsados. Hendrik se pode discutir, aínda que Exacto. hemos visto miles de expulsións, miles, Sí, que por A de Hendrik va, cosas así están expulsados. pero Se a de pode discutir, Valverde, para mí é vermella, pero se pode discutir, pero de Valverde es que de Valverde eso é Pero vos, Increíble. sinceramente, vos esperabades que lle sacaran vermella a Valverde. E cando ven a xogada repetida dixen, imposible. Joder, pero é que ese é o gran Imposible. problema. Ese é o Imposible. gran problema, que nosotros aceptemos Claro. Home, eu xa esa estou roja. nese punto desde antes de que sentarme. aceptemos iso, o sea, é que é unha vermella, pois é unha vermella, o sea, punto, o que hai que protestar e poñerse en pé para que isto deixe de pasar, porque a parte sempre son os mesmos, sempre son os dous de arriba. É o de sempre, estos huevos destas movidas que collan e que se vayan a la súa Superliga do carallo, a Superliga do nabo esta, e que se vayan todos felices ali a xogar a facer o que tal, que nos deixen tranquilos. Porque que se leven os dereitos televisivos, que eu son moi feliz xogando con Pablo Durán, Alfon, Damián e Javi Rodríguez. no, pero xa Da fora igual, disso, o sea, en que se plan, leven o dinero con eles. resulta que cando xa incluso lle toca xogar ao Madrid, xa xoga antes que a ti, xa min historia, ou despois que a ti, perdón, digo, Xa joden o horario para que eu non poda ir a Balaídos a ver o Bilbao e o meten o É que- domingo a no, mediodía. pero é que Esa é outra. O robo comezou así, trocando os horarios. O normal dese partido non podes tocar outro partido o fin de semana. O normal é ponerlo o mércores. E se ti estás xogando no domingo a final da Supercopa en Arabia, te xode. O ano que ven a pones Claro. en Madrid, en Sevilla ou onde queiras. correcto, e para iso son o Madrid e teñen as plantillas os cartos que teñen, non? Pois que xoguen coa O que xente non podes suplente. facer é macho. poñerlo os xoves e pasar o partido do Celta domingo, ya o Madrid con un día máis de descanso, o Celta con un día menos de descanso para xogar a Liga. Es que Sí, mira, Increíble. xa dice aí Daviciño ten razón. O roubo empeza xa no sorteo do calendario. Totalmente. E xa non só quer dicir iso. O sea, en plan, teóricamente a Copa, estas movidas, quer dicir, debe de ser entre, ou normalmente era, entre os clasificados mellor e peor para xogar na casa do peor clasificado e todo iso.
Que pase que, cando é un equipo de primeira, pois aí xa hai sorteos e mierdas e todo. Tamén me parece un pouco A ver, injusto. a realidade é que non nos podía haber tocado un peor sorteo. Eu xa tiña en mente, pero... A ver, tamén, se Foi, queres ganar... foi casualidade, non? Casualidade que o Barça bueno. xogase na casa, o Atleti na casa e o Madrid na casa. Casualidade foi todo. Xa. En YouTube está o sorteo, estaban Os que o Benio, creo que era. estábanse descojonando ali. O sea, es que era todos os años falase de bolas calientes. Que casualidade, todos os anos. O sea, todos os anos pasan cousas raras, non sei. Eu xa estaba vendo que iba a vir o Madrid Ourense. Xa me estaba pondo negro, pero bueno. En fin, eso é outro tema. Que bueno, que amigos, que estamos apañados. Que o que hai que o partido do Celta do Bernabéu, pois decía Iki Xorxe que por sorte viu no media España, porque a realidade é que se faz eso nuns octavos de Copa no Bernabéu, botando o partido pola primeira, pois que non se faría en outras épocas, non? Pero bueno, máis alá deso que podemos falar despois nun bloqueciño do que foi a semana e tamén de tema mercado, que me interesan as vosas opinións especialmente. Volvendo ao tema do partido de hoxe, non sei se temos moito máis que comentar realmente. Eu xa digo, boto en falta algún rendemento individual e por comentar algo máis, gústame un montón Pablo Durán, pero un montón. Cando este Alfon, Pablo Durán, Aspas, sanos, eu non sei sinceramente que ataque metería no Celta. E tamén despois, non sei se isto é unha declaración de intencións ou simplemente asustar un pouco as pezas ao que tes e o contexto, pero o moi marcado novo papel de Hugo Álvarez, que hoxe circunstancialmente acaba cun gol no peto, pareceme curioso. Non sei se en primeira división lle vai dar o físico para estar pelexando aí constantemente en vez de ter tanto recorrido como no carril, pero hoxe foi prácticamente unha doble punta, un extremo dereito, non sei como definilo, pero xa van varios partidos que Claudio Giraldez tamén, aproveitando un pouco o rendemento que está ofrecendo o Cervi, pois aproveita para subir a Hugo Álvarez arriba. Non sei como vedes vos este movimento, por comentar algo máis do partido. Eu vexo xa o comentei aquí, que o máis natural e lóxico é que acabe xogando máis arriba Hugo Álvarez. Cal é normalmente o problema? Pois porque senón non tes quen saque a bola desde atrás. Penso que temos un problema bastante grande nos carrileros se non están Mingueza e Hugo por ese tema, polo tema de non de defensa, sino de ataque, de creación de xogo. Mingueza dá un grandísimo rendemento nese aspecto. Despois en defensa vénselle máis as costuras e Hugo pasa o mesmo, pero é que unha cousa compensa a outra. Entón o tema de como é un equipo o de Claudio que normalmente quere defender máis con balón que sin balón, pois compensa lle ter xente de bo pé e todo iso. Entón cal é o tema? Que se tú metes a Hugo máis arriba para ter control de balón e esa cousa, realmente pois non tes ese tipo de xogador aí no carril esquerdo ou así para mover o balón ou para ter ese control de balón. Por exemplo, Franco Cervi viuselle estos partidos, a verdade, que moi peleón, viuselle moi tal, pero tamén lle volvín a ver o mismo de sempre. 40 bolos xogados cara atrás. Sí, hoxe non foi o mellor día. É imposible dar un pase para cara adiante ou intentar romper unha liña cindo, porque además el é rápido, é explosivo en poucos metros. Non aproveita realmente ben as súas virtudes. Entón, pois, creo que o tema de Hugo pois é algo que o tempo acabará sucedendo de que xogue máis arriba, ou moitas máis veces arriba. É un tío moi polivalente e que pode xogar aí, ou incluso se algún partido lle dá a Claudio por xogar cun media punta e un punta entre liñas, Hugo podría facer ese papel perfectamente porque ten unha calidad exquisita. Eu creo que foi algo puntual polas baixas que hai aí arriba.
Eu creo que o seu posto natural é máis arriba, máis cerca do área, pero está claro, eu dende o verán dice que o posto menos cuberto para mí era nos carriles. Para mí, no sistema de Xiraldez son moi importantes os carrileiros, porque dan aínda casi máis equilibrio que os medios. Entón, hai moita diferencia se xogan Hugo e Mingueza que se xogan outros dos. Entón, pero é un posto a tamén se ven un reforzar. pouco máis as costuras, eu creo. Que digo, falando de Hugo individualmente, tamén se ven un poquinho máis as costuras cando ten que tapar un poquinho máis atrás, por eso digo que... Eu estou moi en desacordo con eso, e o dixen toda a xente, pero eu veo máis xogadas de peligro que nos crean máis peligro pola banda de Mingueza que a de Hugo. É verdade que Hugo se ve que non é un defensor, non defende ben, pero eu non sei se é porque chega a todas, o regatean lo que sea, pero normalmente casi todos os goles que veñen por banda venen por donde está Mingueza. No, pero digo, calquera dos dous, se lle ven as costuras os dous. Non é un solo que se lle vexa máis a un que outro. Eu penso que depende do partido se lle ven máis as costuras en defensa a un ou a outro, dependendo de como teñan o día. Pois fala aquí Daviciño que Cervi de hoxe vale para meterlle garra como revulsivo, e creo que é bastante máis do que eu esperaba de Cervi este ano, pero pareceme un xogador que está demostrando ser medianamente válido para contextos moi concretos, como por exemplo xogar cando todo o equipo está fundido, descansando e demais. Pero bueno, a ver, é un xogador que non me di nada, pero no plano físico penso que pode... Sí, é que eso. Pero é que correr e deixar os huevos ali fainos un canteirán. Vale, cobrando menos e portando máis. Pero imagina no día de hoxe que o Celta se pon 1-0, marca Hugo Álvarez no minuto 75 e metes a Franco Cervi de carrileiro. Bueno, pues mira, igual, hoxe eu cando vin o 11 vin toda a lógica porque teñen que descansar e por todo. Pero hoxe acordeime especificamente de Tincho. Martíncho Ourensán, onde está Tincho? Así de claro, porque quero decir, pues hai momentos que o mellor requieres tirar de alguén, non sei se é porque realmente o B está demasiado coxo nese aspecto a día de hoxe polo partido que seña, polo que seña ou polo que tal, pero, por exemplo, eu hoxe sí que vi un partido para facelo aí debutar, de titular ou que seña, ou como vise el. Pues sí. Pero eu que digo, para min a día de hoxe, e mos pos así, seguramente disme ahora, sin Tincho xogar minutos de tal, con quen me quedo? Si con Cervi con Tincho, me quedo con Tincho. Por qué? Pues porque seguramente xa está acostumbrado a Claudio, xa está en dinámica de primeiro equipo, cobra infinitamente menos, e ademais ten moitísimo máis futuro, o sea, é que non hai por onde pillar a cousa, para min. Entón, eu agradezo a Cervi o seu compromiso e que fai o que pode, que corre, a verdade. Quer dicir, el pues, defende a camiseta como pode, fai o que tal. Pero, en canto a rendemento, pues, eu que digo, prefiero ter un da casa a non ter a Cervi aí, porque a verdade é que, eu que digo, sobre todo de cara ofensivamente, me aporta cero e menos. O sea, cada vez que ten que tal, sempre son balóns que el gírase e move o balón para atrás. O sea, faino sempre, faino todo igual, non encara ninguna vez, non se mete cara adentro, non rompe unha línea. Sí, que corre, que pelea. Joder, que menos, macho, que se está xogando en primeira no Celta, que menos que facer iso. O sea que a conclusión, Mario, é que eres abertamente racista, ¿no? Un pouco, sí. Claro, si vamos a pensar nos quer decir, pero os da casa tamén lle chamo a Alfon, sabes, que pasou por aí, mas non é daqui. Pero digo que é que son máis baratos tamén, que un dato a ter en conta moitas veces. Sí. No, é que é precisamente iso, pero é que estamos pecando porque eu digo, as fichas son altas e o rendemento ben vexo. A principio de temporada naide contaba nin con Pablo Durán nin con Alfon. Mira o que están cobrando, mira o rendemento que están dando. Dime ahora que tanto Alfon como Pablo Durán non están dando moito máis rendemento que a Cervi ou que moitos outros. Sí, desde logo. E Ristich, é que é así.
Entón, pois, para ter un xogador lesionado que cobra, ou para ter un xogador que só daba los, prefiero ir poñendo os xogadores da casa, que se algún, non só por ser da casa, que sempre están co mismo conto, non, é que como só son da casa, xa queredes que xoguen todo. Non, non, non. Oiche, o que vale, pois vale, e que non, pois tamén terá que coller porta. A min iso tampouco vai temblar. O que rinda e que esteña aquí, hai que lle dar, o sea, prefiero ter un da casa. E por que non probar a Tincho? E por que non, seguramente van ir saindo xogadores e rapaces que poidan facelo ben e que non dá o nivel. A ver, eu creo que nese aspecto, por parte do celtismo, Iván Villar rompe un pouco ese mito, non? De que todo vale cun xogador da casa e demais. Pero sí que é certo que algo se nos ten que estar escapando, porque creo que xa xogou partidos co B moi similares aos xogadores que os seus compañeiros que xa debutaron co primeiro equipo, que fixeron ben co primeiro equipo, pero se Claudio ainda non lle deu oportunidade a Tincho, creo que é porque ainda estará verde. O sea, neso claro, non lle podemos... Bueno. Pero prefiro que o vaya sentando ou que lle dé algún minuto. E que o vaya cambiando de verde a Maduro. Tamén digo, que vos pareceu hoxe Joel Lago? Porque a min pareceume que fixe un gran partido. Sí, desde logo. Para xogantar. E non sei se decir que o mellor dos tres de atrás. Entonces, que é mellor? Ter a un Joel Lago da casa que che rinde, que deixa ali os... ou ter a Núñez que non sabes cando está e cando non está e cobrando un pastizal? Pues, amigo, é o que hai. Pero, a ver, eu... doeme decir estas cousas porque eu son pro canteira total, pero eu a Tincho aínda veo o beso moi verde. En o B es dos mellores xogadores, pero para min faltalle algo para chegar a primeira. É un pouco o que me pasaba con Raúl Blanco, que Raúl Blanco era clave no B, pero eu non o vía para primeira. Tincho Ose estaba sancionado co Fortuna, podía polo menos entrar en convocatoria, e se non entrou, creo que Xiraldez tamén ve algo así. Eu si me dis Miguel Román, si faltan os medios, a mí Miguel Román pareceme que está moi feito para xogar en primeira división. Jordi Escobar, que como Dubicas e Borja sigan como están, a ver, para mí Pablo Durán pode cumplir perfectamente de 9, pero Jordi Escobar eu o vexo preparado, aínda que non tivo continuidade. A Jordi Escobar vexo máis dudas. É un gran dianteiro, é un dianteirazo. Pero xa lle vexo un pouco máis de dudas, e máis estando Pablo, o sea que... Eu o vexo, por eso, el que Pablo pode cumplir perfectamente de 9, pero eu podía verlo en primeira, pero a Tincho aínda... non nos estaremos acostumando moito a que saian todos tan ben. No, pero polo menos, é dicir, eu non pido que dé rendimiento inmediato, pero prefiero que suban a Tincho que fai con mal partido. Prefiero que se lle dé minutos e que vaya vendo que isto é un camiño largo, que hai que... É que non é todo de color de rosa, vamos. Sí, pero está claro, pero creo que non funciona así. Williams non era o día. Si vas a darle un partido a Tincho, non se lo des con Iñaki Williams. Sí, eso é verdad que moi rápido, moi tal, pero bueno, oye, en fin. En Copa sí que se podía ver. ¿Cuál será o seguinte que chegue? Joel Lago, pero para mí Joel Lago ya está. Bueno, pero que inédito. Burcio. Hostia. Uf. Para mí Burcio parece, sé que é moi xoven, pero pareceme o reemplazo de Ilaix. Seré moi bon, o sea, a mí encanta Burcio. Eu daríalle un ano máis, pero para mí é outro que me encanta, o que pasa que, bueno, ainda lle falta moito, porque é moi novo, pero a min Barreiro ten cousas que, E Óscar Marcos tamén. Pero para mí Burcio, es que a cosa con Iago Barreiros e Óscar Marcos es que dianteiros non solen faltar moitos, pero para mí no medio é que Burcio é moi diferente a Damián, moi diferente a Sotelo, moi diferente a Beltrán e Ilaix, o Gallá que non, pero eu creo que aínda que o merquemos pouco va
se sigue dando este nivel, pouco va a durar aquí. Entón, a miña aposta é Burcio, o sea, sin dúbidas. Está dicindo por O aquí... Miguel Román encántame, pero de Burcio eu creo que vai ser outro level. Con calma, con Burcio, porque non queramos ser tan... Que eu entendo que Alex hoxe chega aquí co peito completamente enchido despois que de ver que a Unión Deportiva Ourense está líder de novo porque marcou no minuto 88 un rapaz de 16 anos. Claro, eu entendo que... Pero non todos poden ser como a canteira da Unión Deportiva Ourense. Decía por aquí Quintáns, y si dejamos Javi Starfel, Charlie y las bandas Mingueza y Marcos Alonso, eu a Marcos Alonso non o movo nin de portal na urbanización. Non o movo, pero vamos, tamén é algo que comentaban antes aquí cando falábamos de por onde chegan os goles, por Hugo Álvarez ou por Mingueza. Claro, pero que ten un tío que é campeón de absolutamente todo detrás, que xoga a Dios, Eu non sei onde o colocaría, pero para min o partido que fixo no Bernabéu, a implicación que ten, que xa se viu que de sobra que non ven de volta, é media, como podía vir perfectamente a estar cerca da casa e esas cousas que dixo na presentación e tal e cual. Eu hoxe a Marcos Alonso é moito falar de Iago, pero están aí, para min están aí. Solo por como se ve cando falta, polo que dá atrás e tamén adiante e ao redor en xeral, eu creo que moitas cousas das que non vemos, máis alá de que logo pegue un penalti e o tire mellor con 90% dos penaltis que tirou Iago Aspas na súa carreira, que tamén hai que dicilo, pero para mí Marcos Alonso non sei quen fixo esa fichaxe, pero xa vale unha renovación para Garcés automáticamente solo por dar co perfil, co contrato, cas condicións e ca renovación automática que creo que xa se efectuou un aniño máis de Marcos Alonso. Así que Quintán, eu, polo menos na miña parte, eu non o movía de onde está, non vai a ser que liamos. E non me gustou tantísimo Charlie tampouco, tamén teño que dicilo. Bueno, oxe, Charlie, pois a min pareceme que fixo un gran partido tamén. Para min hoxe tiña que ser dos mellores de atrás, sobre todo porque Javi Rodríguez individualmente un pouco frouxo. Pero penso que me gustou máis Joel que Charlie neste aspecto, por exemplo. Vou dicir unha cousa, entre Javi Rodríguez e Carreira ao final cambiaron a Nico de lado. O sea, con eso digo e todo. O sea, para min estaban facendo un partido espectacular os dous para min esa banda gustoume moito en moitos momentos. E non valía Carreira, non valía. E non valía Carreira. Eu pregúntome, non, que foi de todo eso? E por darlle outra volta, Manquillo a min hoxe non me gustou nada. Sí, eu pensei que iba a cambiar algo aí atrás, Gustoume o cambio, pero despois... O meu tema é, para que vamos a estar fichando manquillos xente tal, tendo a Javi Rodríguez, tendo a Carreiras, tendo a todo tal. Pero que vai chegar un momento, Mario, eu negome a pensar que isto vai funcionar tan ben toda a vida. O sea, isto, as divisións, hai moito salto dunha división a outra, a xente moi nova, primeira división outra cousa. Me cago en Dios, non me veñas co discurso do Gordítez, non me veñas ahora con ese discurso. Por Dios. Está claro que non todos van a ser Hugo Álvarez, non todos van a ser... Pero que de momento están sendo todos, que a putada, que nos estamos acostumbrando. O tema é que nin tanto nin tampouco, e hai moitos chavales que van a ser proveitables. Se fan ben as cousas desde abaixo, van a chegar ao B o suficientemente preparados para que cando o primeiro equipo diga pois este si o vou pillar, o que pillen de polo menos un nivel. Non vou dicir que claro, que non poden ser todos un Fer López, obviamente, que teñen un talentazo, non poden ser tal, obvio. Pero que... A xente no chat xa salta, xa se encendeu. Pero que poden rendir, joder. Unha maratón. O discurso desvíase do foco, eu creo. A ver, poden ser todos Hugo Álvarez ou todos Javi Rodríguez ou todos, pero eses xogadores necesitan de Manquillos e de Marcos Alonsos e de Iago Aspas al lado. En primeira, por moi bons que sean, non podes competir con xogadores de 22 anos. O sea, tamén hai que ter perfiles, o sea, Hugo Álvarez
vai ser moito mellor xogador se xoga este ano con Marcos Alonso detrás que se xoga con Parley, Joel Lago e Javi Rodríguez, que eu os veo válidos, pero tamén fan falta... Que se me entenda, que eu en iso estou de acordísimo, O tema é, Manquillo na medianía, joder, é un suplente do Newcastle, que non é... Manquillo non era un titular suplente do Barça ou do Madrid, como é Marcos Alonso. Pero, por exemplo, aquí en Malaicos contra o Atlético de Madrid foi infranqueable, entón, por un partido tampouco... Bueno, a ver, pero quero dicir, normalmente dá un rendemento aceptable, digamos así. Pero que é o seu rol, eu creo que é o seu rol. Vale, pero para ese rol, precisamente, de rendementos aceptables, prefiero ter xente de casa, joder. Pero igual ter un rapaz puteado e darlle media hora cada 4 partidos non se vai dar ese rendemento. É que digo, mira, é que resulta que donde floxeamos é na dianteira. Bueno, pois se non hai abaixo un dianteiro centro de verdad que marque as diferencias, que de verdad teña para subir e todo iso, digo, pois sí, hai que fichar. Que hai que fichar? Pois valorarase se queren un xogador que seña dun perfil, un rapaz novo con futuro ou tal, ou se fichas un Budimir que sabes que che vai asegurar esos goles e lle vai enseñar a rapaces como hai que rematar, como se hai que posicionar na área ou como hai que tal. Entonces a iso vou, pero alguén contrastado que de verdad aporte. O que non me podes traer é un suplente do Osasuna, joder. No. Pero é imposible que o Celta hoxe poda acceder, sé que é un exemplo, pero que poda acceder a Budimir. Para iso temos que facer as cousas moi ben durante varios anos. Ou non, entón, ou empezar a vender Sotelo, Hugo Álvarez e estas cousas, que é outra opción que está no aire. Veremos como... Veremos que pasa con estos rapaces, porque a xente non é parva tampouco. Igual que nós os tres xuntamos 6 ollos, polo menos os de ver, hai moita xente por aí que igual chega ao final de ano. Hugo Álvarez é moi celtista, renova hasta 2028. Sotelo pasa un ano sentado no banquillo e renova tamén 5 anos, pero igual Gabri Veiga non é tan celtista. Outros tantos que veñen por debaixo, igual a Fer López lle chega o Chelsea, o sincero Chelsea, chegache o Wolverhampton, e chao, e sería lógico. Pero sí, eu iso non nego, pero quero dicir, pero para iso está, para intentar amarrar todos os xogadores que poidas da casa e os que se sintan que queren sair máis arriba e que queren seguir máis adiante, pois vendelos por unha boa cantidade e poder traer ese tipo de xogadores xa contrastados, pero xogadores que de verdade aportan, non é o que digo, se tú apostas... Pero non é tampouco é fácil, o suplente de non sei que... Bueno, pero fixemos un vídeo deso, falamos, por exemplo, tú a quen ficharías do Valladolid? Coincidimos niso, pues, Raúl Moro, pois é un rapaz que xa non hai moito onde lexir, Bueno, pero explícome. Entonces, ficharías a alguén máis do Valladolid? Eu, aparte de Raúl Moro, non sei se sabes? O sea, entón, pois... A Lucas Rosa non... Bueno, non é malo. Quique Pérez hai un par de anos. Pero bueno, o que me refiro é que, joder, pois un tipo que pode estar ao teu alcance que xoga en primeira división, que tal, pois refírome a ese tipo de fichaje. O que non podes ir é, pois... a un suplente do Arrayo, a un xogador medianía do, pois non sei, do Leganés, que me aporta? Pero que viño do Newcastle, tampouco, eu creo que o Newcastle, pero non o Newcastle da hora de... Non estou referindo, Manquillo leva aí moitos anos sendo suplente e sin xogar. Sí, pero o suplente do Newcastle, non do Rayo. Pobre Manquillo. Que cera lle estamos dando, pobre Manquillo. Oiche, pues o Newcastle pouco máis tiña, porque era un recién ascendido e non leva tanto aí arriba, Eu creo que para mí é titularísimo Javi Rodríguez. Sabedes que me gusta moito, é un dos meus xogadores preferidos e tal. Pero eu creo que venlle moi bien compartir posto con Manquillo e non con Gael Alonso. Que eu a Gael Alonso se coge regularidade e tal, o vexo tamén como posible xogador do primeiro equipo. Os minutos que xoga Manquillo podelos xogar Gael Alonso, pero eu creo que Javi Rodríguez pode aprender moito de Manquillo. Aínda que sexa mellor e xogue ele, sea o titular, aínda así esa experiencia, sobre todo experiencia, pode collerla con el. Con Cervi eu podo mercarlo.
o Merco. Para min Cervi, pois leva unos anos ya que non deu o nivel e creo que o seu posto podelo cubrir alguén do B, pero no caso de Manquillo eu sí que veo ese perfil que non levanta a voz e non xoga, que está para axudar aos xóvenes e o veo moi necesario para un equipo. Unha cousa que vos quero preguntar. Hoxe son os días que me acordo das acreditacións das rodas de prensa e demais. Como non yo podo preguntar a Giraldez, pregunto volo a vos. Nun día como hoxe, con tanto movimento, que pasa con Damián Rodríguez? É que esa é a pregunta que non sei. Quero dicir, ese é o tema que non sei. A min é un xogador que me encanta. Eu creo que vai moito máis alado anímico. Que vou dicir? É que non sei como está a nivel mental, non sei que tal está entrenando, non sei, quero dicir, eu empatizo moito con esos temas de saúde mental, porque hasta non hai moito, pues, estive bastante fastidiado, a pesar de que aquí moitas veces colaborei incluso en algún mal momento, obviamente para min isto era unha vía de escape, pero sí que empatizo moito con esas cousas, e o que, sobre todo no que máis che pasa pola cabeza cando estás nun traballo ou nalgo, é que non podes concentrarte, o sea, o nivel de concentración é mínimo. Pasa unha mosca, pasa non sei que, acordaste sobrepensas, acordaste de outra cousa. É un tema bastante delicado. Entonces quero pensar que ahora mismo Damián pues, ten moitas na cabeza, independientemente do seu estado físico ou técnico, que todos sabemos como está técnicamente, sabemos que é un xogo máis que válido. Pero penso que veñen por aí os tiros e, bueno, eu teño claro que o tempo que Claudio xa sabrá cando metelo, pouco a pouco. Mira, Edu tamén, que cousa, 60 minutos no outro lado, porque aquí pero incluso meterse nesa roda tamén é perigoso un xogador que chega un momento no cual está xogando Caudeurense, empeza a ir a cousa ben, 10 partidos seguidos titulares en primeira división. E de repente todo eso desaparece. E tú tes 22 anos, non te enteras de nada, a túa vida é unha burbuja de mentira, e tamén hai que pillar eso, e que te guarden nun momento malo. Entonces, a ver, é que é un golpe de realidade moi grande, o sea, hai que pensar que é que non xoga nada. O sea, non é que baixe o rendemento, non, é que non, é como se non contara. Bueno, o sea, pero a ver, refírome, é un golpe de realidade moi grande para Damián. O sea, en plan, seguramente non sei, pero atreveríame a decir que se plantexou o tema de vida, de quiénes somos, de onde venimos. É un pouco así exagerado, pero que sí que se plantexou moitas cousas na vida. Entón, eu quero pensar que bueno, que é un momento para el no que está descubrindo moitas cousas, non? Neses momentos da vida, cando pasas de ser un rapaz a ter un traballo, a ter responsabilidades, a ter moitas cousas, son momentos complicados, son momentos de moitos cambios que dan medo, outras veces non dan medo, sino que pois sinteste estresado ou agobiado. Poden ser moitas cousas. Entonces, o único que pido pois moita paciencia, moito cariño para el, pois porque seguramente é o que necesite, nada máis. O sea, estou seguro de que Claudio non ha de ser fácil. Claudio é un profesional increíble, estou seguro de que o está a facer seguramente ben con el. Nada, que nós teremos que esperar. Para min é un tema que non deberíamos de tocar moito. Deberíamos de tocar se daqui a un ano e pico Damián ainda non xogou ou vai sair pola porta. Eu teño curiosidade de cual é realmente o motivo, porque xa digo que non creo que lle estea a facer demasiado ben, nin moito menos. O sea, non é unha baixada a terra, como se falaba, de que se lle suba por ir ca sub-21 e non sei que. Non se me parece é que eso, que cambia de golpe toda a túa vida de película que estaba vivindo, e non só te cambia a ti para mal, sino que o teu amigo desde hai 10 anos, a vida lle sigue igual e tú estás sentado no banquillo, e aparece outro, e ven outro, e o Fer López, e non sei cuánto, e de repente titular Joel, e Damián quedas aí, ¿no? Cuando parecía un dos máis afeitos. Non sei. Mira,
Non Eu sei como está firmo, relevando. eu firmo que Damián seña un suplente que salga todos os partidos 60 minutos. Firmo que hasta o final da súa carreira, quer decir, firmaba eu ahora mismo. O sea, quer decir, eso quere decir que vai a ser válido tanto para Giraldez como o resto de entrenadores que veñan e que vai a ter unha carreira longeva aquí no fútbol, pero que nin siquiera se pode firmar, o sea, nin siquiera se pode saber iso. Nin se vas a ser un suplente, como para tanto titular ou como para saber se vas a acabar a finais de ano fora do equipo. Non se sabe. É dicir, unha lesión, un tal, son tantas cousas que creo que o único que hai que deixar o tema e acordarnos de Damián a final da... Pois aquí Daviciño, Para non sei se despois Alex quere comentar algo deste tema, pero Daviciño escribe melón tasos. Bueno, Melón tasos, Alex. O de Damián sí que é un problema de cabeza persoal, quero pensar, porque por calidade está moi máis que demostrado que é moi válido para este equipo. Eu quero abrir o melón tasos diciendo eso, que o de Damián sí é un problema persoal de cabeza. E a mí eu prefiro que empiece Mario e a ver se di o que teño que decir eu. para decirlo máis suave. O galego creo que me vai a axudar a manter as formas porque prefires que en castelán si non me acelérome e acaba mala cousa. Escoita, hai que ser moi duros con tasos realmente. Porque é algo inédito, ves? É algo que un xogador que non vai xogar o Bernabéu, que é algo que igual tamén se sobredimensiona con Bamba, non? Que paréceme ben, non? Oye, Bamba non se borra no seu posible último partido, despois falaremos de Bamba, pero claro, si necesitas un aplauso por estar motivado por xogar unha eliminatoria contra o Real Madrid no Santiago Bernabéu, pois igual é que estamos vivindo fútboles distintos, non? Igual si tes que partir a cara co Racing de Santander en Santander, un partido que se te complica con gol en contra, vale, pero no Bernabéu, home, non me parece tan grande como gracia Bamba por non irte antes de xogar ese partido ou por non pegar unha colleja a Giraldez ou que sei. Pero bueno, empecemos por tasos, si vos parece, Mario. A ver, o tema tasos obviamente a mí tamén me sentou mal, ou polo menos a maioría do celtismo me sentou mal. Por qué? Non por nada, o sea, eu entendo o que dice Giraldez e sala a quitarlle ferro o asunto, en plan, é un xogador que non está ben. Eu respeto, se non está ben, o sea, respeto moito, pero é que o tema é que el pide minutos e quere sair a outro club porque non ten minutos. E resulta que cando vai ter minutos, que é no Bernabéu, porque eu penso que era cantado que iba a xogar tasos, tendo tantos espacios e todo, ou que iba a ter moitos minutos, e máis nun escenario como o do Bernabéu, e bórrase. E bórrase porque sí. Digo, o sea, realmente vas a ter minutos e borraste. Que non sei se ao final os tería, que ao mellor Claudio... Xiralde dixo que non se borrou. Pero, bueno, que tes que decir a eso? Que Xiralde dixo que non se borrou. Xiraldez o que pasa é que prefere levar el un pau ou gestionalo así, que lle den encima e que agora o tachen de indisciplina para que despois igual outro equipo non se interese ou que sei. Pero é eso, realmente. Estamos falando de disciplina ou de un xogador que non se encontra ben anímicamente. O sento moito, pero eu penso que son dúas cousas. O sea, son as dúas cousas. Hai moita diferencia entre Damián e Tasos neste aspecto. A ver, pero vamos a ver, a ti cando che fan falta, cando fas falta na casa e che dicen teus pais, fai falta axuda, tú tes unha gripe ou que seña e non vas igual. Non decir, eu non digo que quer dicir, obviamente, se tes unha lesión, un esguince de rodilla ou un algo, non xoga nin Iago, nin xoga este, nin xoga o outro. Joder, cando si estás para xogar físicamente tal, eu entendo que, quer dicir, descoñezo se a maiores do tema deportivo
ten algo por detrás, quer decir, se deixou coa moza, se é algo diso, entón xa calo a boca, non diría nada. Ahora no. que un tipo que está chorimiqueando porque o búfalo de Tomiño. De Tomiño, o búfalo de Tomiño che está quitando, che está comendo as papas, pois amigo, espabila, non é outra cousa, o sea, fucho pichichi da Liga de Holanda, tes o sea, marcacho ano pasado goles, que non sei, tío, anda, que é o que se che pide, nada máis, o sea, en plan, é o que digo, encima iba a poder xogar no Bernabéu, non entendo nada. Eu, para min, pareceme mal porque, sinceramente, eu creo que sí que se borrou. Claro, ten uns metros máis atrás no campo o Marcos Alonso, que está requete quemado, jodido tobillo. Jodido tobillo, e xoga 120 minutos, que dirá, pero que lle debo a este equipo para joderme aquí agora uns meses, non sei que. Non sei. É unha situación rara, xa digo, si fora para ir xogar a Santander, houberame parecido peor que unha eliminatoria no Bernabéu no que igual pode xogar. Pareceme moi raro, unha situación moi rara. Pero bueno, Alex parece que o ten un pouco máis claro o seu veredicto. Moito, o sinto moito, pero vou abandonar un pouco o galego porque quero explicarme. Vale, abandono, que queres que non hai problema. A ver, para mí el melón Tasos está a la par del melón Giraldez. Me remito a la segunda rueda de prensa de Giraldez. Bueno, la primera rueda de prensa, lo que dijo Giraldez, que me las he visto 3 veces, lo que dijo Giraldez es que Tasos tenía unos problemas, que no tenía la cabeza donde la tenía que tener, porque él pensaba que iba a ser más importante, porque él pensaba que iba a tener más minutos, porque él pensaba que iba a rendir mejor, lo que quieras. Vale, hasta ahí bien. En su segunda rueda de prensa viene a decirnos que los celtistas tenemos que ser más inteligentes por las críticas a Tasos, que lo condena completamente, que tenemos que ser más inteligentes y que un buen celtista. A ver, de tácticas concuerdo y tal, suelo concordar con él, ya lo sabéis, pero a mí me toca un poco los cojones, no me va a callar, que quiten a los menores de aquí, pero me toca un poco los cojones que alguien me tenga que decir si soy inteligente o no por opinar una cosa y si soy buen celtista o no por opinar otra. Vamos otra vez a lo de la salud mental. Si tú no tienes la cabeza para jugar un puto partido, el jueves a las 9:30 de la noche, tú no tienes la puta cabeza para jugar un partido el domingo a las 2 de la tarde. No me toquéis los cojones. O sea, no. ¿Qué ha podido pasar en esas 48 horas? Que a Tasos le haya aconsejado. Igual que el fichaje no está tan hecho como se pensaba que estaba el jueves. O igual que se ha arrepentido de forzar así porque ya ha empezado a haber críticas. O igual que su familia ha hablado con él y que no es la manera de salir de un club. O el amigo. O igual ha hablado con él alguno en la plantilla. O Claudio Giraldez, que han llegado a un acuerdo, lo que sea. El jueves del partido se borró. Y si luego Claudio Giraldez, como dijo en la segunda rueda de prensa, dijo que no sé qué, que había pasado por síntomas de amigdalitis, creo que tenía, que lo diga en la primera. No va por amigdalitis, pero que no nos venga a decir que no va por la cabeza. Porque, como ha dicho Mario, yo también estoy un poco enterado de los temas de la salud mental, y si tú no estás para jugar un partido el jueves a las 9:30 de la noche, no estás para jugarlo el domingo a las 2. Y hoy el domingo a las 2 ha estado para ir convocado y para jugar. Y más en un partido en el que tú sabes que falta Iago Aspas, que falta Alfon, que Marcos Alonso va cojo, que no tienes muchos recursos arriba porque Borja Iglesias está para allá, que Bamba está más en Estados Unidos que aquí, que Billiot hace tiempo que no se encuentra y tal, que puede ser muy importante. Igual puede ser, y yo lo considero así, que podía haber sido un factor muy clave en la eliminatoria, porque tienes un recurso más y porque tienes un recurso que le puede hacer mucho daño a la forma de jugar del Madrid. Entonces, para mí se borró en un cabreo de niño pequeño, que no olvidemos que tiene sus 24 o 25 años, algunos maduran antes y otros después, pero en un cabreo de niño pequeño de que, casualidad también, que antes del partido de la Real Sociedad, y lo ha reconocido el propio Giraldez, ya decía que no estaba a gusto y que iba a buscar lo suyo, y justo en el partido más importante que tenemos en enero, el primero, porque a mí que falte en Santander me la suda un poquito, en el partido más importante que tenemos, ahí no está disponible, pero 2 días después sí que está disponible.
Entonces, para mí solo tiene una lectura. Y a mí, lo malo que tengo es que yo no soy una persona manipulable. Y por mucho que yo tenga a Claudio Giraldez en un pedestal, a mí si Claudio Giraldez sale en rueda de prensa y dice esto es así, no. Tú a mí me das unas cosas, los datos que yo veo que tú me estás dando y la opinión es mía, no es tuya. Entonces yo no soy ni más inteligente ni menos inteligente, ni mejor celtista ni peor del celtista por pensar lo que pienso. Y la realidad, y que alguien me rebata esto, es que si tú el jueves a las 9:30 de la noche no estás para jugar un puto partido, el domingo tampoco lo estás. Y la casualidad es que hoy sí ha estado. Y el jueves no estuvo. Y que no me quieran vender la historia de otra manera. Y a mí la rueda de prensa de Claudio Giraldez me pareció bochornosa. Porque tanto que animas a la afición, pero luego que condenas, que tienes que defender a tu jugador, sí, pero hay formas y formas de defenderlo. Sin decir, si eres inteligente, sabrás qué hacer, o si los buenos celtistas no creo que no hagan. Correcto. A mí yo creo que no me puede dar lecciones de celtismo. Eu creo aí que Claudio quixo defender un pouco para quitarle a xunto que non lle vaya xente en ribatazos, pero creo que se equivocou, creo que meteu a zoca aí un pouco Claudio, que se quixo explicar de alguma maneira e errou, simplemente iso. O sea, pero estou totalmente de acordo con o que dices. Y a mí me parece bien que quiera defender a un jugador de su equipo, por no crear mal ambiente, porque ese ejemplo que tomas con Dubicas, igual ganas un jugador de aquí al 31 de enero, al final no se hace y lo ganas para el final de temporada, decir, mira, joder, cómo me ha defendido con la gente cuando me empiezan a llover las primeras críticas, pues voy con este entrenador a muerte. Los compañeros eso también lo ven, eso es gestión de grupo, y Giraldez es muy buen gestor de grupo. Pero vamos a saber cómo defender a la gente también, porque yo considero a Claudio Giraldez una persona bastante inteligente. Y yo creo que a una rueda de prensa, si quieres entrar en alguna polémica, tienes que ir preparado para saber qué decir en cada momento. Y a mí me encendió mucho. A ver, esas cosas que dijo. Se te estás queixando de que non che dixo que eras inteligente, ahora tú tampouco lle vas a decir que non é inteligente él, joder. No, es que lo acabo de decir, no, que me parece una persona muy inteligente. Entonces, que como persona inteligente, o sea, yo creo que una persona inteligente, sabiendo que te van a entrar en una polémica, vas preparado para ello. Sí, Guardiola ahora mismo yo pienso que es una persona inteligentísima, me guste más o menos como entrenador, que yo soy de los que les gusta bastante menos y creo que está muy sobrevalorado como entrenador, pero a mí como persona me parece de las personas más inteligentes que hay en el mundo del fútbol. Y yo sé que ahora con su tema del divorcio, con no sé qué, si va a una rueda de prensa va preparado para lo que sabe que le van a preguntar. Entonces yo creo que Claudio debería hacer hecho, y yo creo que no lo hizo, porque si encima vas preparado y sueltas esas dos perlitas, entonces creo que me confundo en cómo lo estoy evaluando su cabeza. Entonces, errores tenemos todos, yo lo paso, lo sigo teniendo en un pedestal, pero no me gustó nada. Y más, pues igual por los momentos que estoy pasando, porque yo no estoy en un grandísimo momento y todo por mí, pero por el Celta. A mí, si me vas a hablar de un buen celtista, dime tú, Claudio Giraldez, si dejarías tus trabajos y así en una ciudad para venirte aquí solo por el Celta, ¿sabes? O sea, a mí creo que lecciones de celtismo no me puede dar nadie. Y no me considero más celtista que nadie, pero tampoco menos. O sea, seguro que no soy menos celtista que nadie. Entonces, lo de buen celtista y lo de inteligente sobraba. Y lo de Tasos, para mí, yo soy entrenador y conmigo no vuelve a jugar ni un minuto. Porque al igual que he defendido aquí niveles y así, yo diría que no pitaría jamás a un jugador en un partido, yo dije que siempre y cuando respetaran mi camiseta. Y Tasos Dubicas el jueves no respetó la camiseta, no respetó a los que le pagan. Y entrando en el Melón Bamba, que va relacionado, contento con su venta, pero yo creo que sí es muy de halagar que estuviese ahí, no porque sea el Bernabéu o lo que sea, porque yo analizando un poquito más la situación, si se fuese al Villarreal no digo nada, pero Bamba no es una persona que sea demasiado mayor y yo estoy segurísimo, pero segurísimo que si se va a jugar a Estados Unidos renunciando a jugar ya en Europa es por la pasta, que es lícito, pero yo creo que allá va a cobrar más de lo que cobra aquí, porque si no lo tendría muy fácil de esperar un año y pillar una prima de fichaje. Y si se va allá es porque ahora le van a pagar lo que le van a pagar. Y se fue al Bernabéu a meter el tobillito. Y el tobillito, la rodillita o lo que sea, en esos aspectos te jodes, como le ha pasado a Raúl Moro, que estaba a punto de salir del Valladolid y ahora está 3 meses lesionado. Igual ese contratito se te va a la mierda. Y en el Celta no tienes minutos y tal, y luego en verano igual lo que pillas es la vuelta al Saint-Étienne, porque ya ni siquiera el Lille te quiere y pasas a cobrar la mitad de lo de Estados Unidos. Así que a mí lo de Bamba sí que me parece para aplaudir mucho. No por el nivel que dio, sino porque se tomase en serio el partido y fuese ahí y dijo, yo soy profesional hasta el último día.
que es lo que le faltó al de la sonrisa. Y que marcar un gol en el Bernabéu también es mucho cartel para irte. Si te queda... Bamba no sabía. Bamba no ha marcado un gol ni una asistencia en todo el año. ¿Tú crees que salió y pensaba que iba a marcar? Ni más ni menos, no tengo nada que decir. Él salió a ser profesional y es para aplaudir. Nos comenta en absoluto, Dubicas no ha entendido dónde está. Aquí tienen que remar todos, desde el tercer portero al jugador de campo 23. ¿Qué es eso de titular por decreto? Pues no, esperas tu turno y todos importantes. Y más cuando viene Borja Iglesias, que no es Pablo Durán. Claro. También voy a decir eso. Yo he pedido mucho aquí a Pablo Durán y me lo concedieron y tal, pero Pablo Durán apareció hace 4 días y Borja Iglesias es un tío de 33 años. Y Dubicas, o sea, que si tú me llevas... la temporada pasada vería muy justificado incluso que pidiese más minutos, pero esta... ¿En serio me vas a pedir más minutos esta temporada? Que estás compitiendo contra un Borja Iglesias que empezó muy bien, pero que ahora, más allá de la lucha, pues no está aportando goles, no está aportando... Y la temporada son picos de forma, que no estoy criticando a Borja. Ahora está abajo y lo mismo en marzo nos mete 7 goles. ¿Me entiendes? Pero no ha tenido a Mbappé y Pablo Durán apareció hace nada. Y no se ha podido hacer titular. O sea, ¿qué me vas a exigir? Estás... siendo profesional, estás en la primera división española, o sea, ¿qué vas a exigir de jugar más o pedir jugar? Eso no se pide, eso se demuestra. Y cuando sales, te comes el campo y presionas. Y, o sea, no sé. Creo que me han tenido las formas. Sí, en el grupo estuve bastante peor. Sí. Cátedra, dice Davidciño. Cátedra. Pero es verdad. Sí, é tal cual así, sí. Non hai máis, Si é que cada vez que sale ao campo se fai de noite, se lle nubla a vista, despois costalle dormir de noite, pois igual decir que non está para un partido tan importante como o Bernabéu, pois creo que lle honra, pero si o miramos por outro lado, non sei, é que depende da situación, que creo que non estamos o tanto de todo, e que creo incluso que Claudio Giraldez non é un entrenador plenamente transparente moitas veces. Non sei se o discurso que dá é o discurso que lle convén ao clube ou se é a pura realidade, non sei. Pero bueno, aquí hai xente con bastantes opinións ao tema. Incluso comentaba Rick Pepinillo que viene de la liga holandesa, que hasta Miguel Rodríguez la está rompiendo allí. Tranquilidad, Ubicas, y mira que me gustaría que triunfaras aquí. Bueno, a min o que me gustaría, Rick, sinceramente, que estamos ahora mismo en YouTube, 60 personas hasta hora da noite, con 21 likes, que eu creo que por moito menos de Ubicas hasta aí fora do Celta. O sea, tú imagínate que eres tas os Ubicas, vale 12 millóns de euros. Estás no Celta, te metes ao directo e non lle dá me gusta. Eso é borrarse ou non é borrarse, Mario Segas, que estás moi pensativo. É que ya acabo de dar like, que non lle había dado. Entonces... Todo... o meu discurso completamente por os suelos ahora mismo. Bueno, rapaces, o sea, xa vedes, o sea, realmente non é que señades malos, aquí non vou dicir celtistas porque polo Celta tal, senón non é que sexades malos pablistas, senón que simplemente estades despistados como a min, así que id a darlle a like, Ou facede boi membros, porque aquí moito jiji jaja, pero estou vendo que si Josef, que si Dede, que si a Pau Seco, que si Nurirlo, que si Tino Neira, que está aquí cunhas movidas que eu xa o lindo ás veces, pero ainda non conseguín pillalo de todo. A ver se nos explica un pouco mellor, con un pouco máis de contexto. Faltame un membro aquí, Que, por certo, puxen o iniciar o directo, objetivo, salía aquí un chat, esto creo que é novo de YouTube. Objetivo de superchat. Pero estos son donacións, non son miembros. Faltame un miembro. Imaginaste que ahora irrumpe Antón así en pelota. Pintura para baixo. Toma miembro. No, en fin. Cámbiame. Un saludo en bico, Antón. Eso. Bueno, amigos, que se nos vai Bamba en principio, ¿no? Sí, parece que... Se nos vai Bamba, e antes de nada, Mario Seijas, escoitei el link varias veces o nome de Pablo Sarabia.
¿Quién lo mencionó por aí? Non sei xa. Tedes un vídeo aí maravilloso, das fichaxes que programamos Pablo e eu, todo iso. Que xa é prácticamente tradición. Xa ten canto, un par de semanas ou así. Non, xa ten máis, Xa ten máis, 3 semanas. Bueno, ten 3 semanas. Ainda non se había falado nada de Sarabia e casualmente puxémolo como que non un xogador que pode queixar. Mira, ten exactamente 15 días e 3 horas, pois sí. E ten con, tú mira como son as cousas, con 2.333 visualizacións, ten 99 likes, é dicir, non chega nin a 100 likes. Que pasa? Que contamos xa con que Mario Seijas tampouco lle deu a like. Entonces, pues non o sei, pero creo que sí. Ese creo que sí que lle din a like, Sale él. Pero bueno. A ver, comentaba Óscar Méndez xa ahora nun Twitter reciente, hai menos dunha hora, eu creo, algo link, de que vai ser mañán, cando se oficialice todo, a saída de todo. Eu, a verdade é que penso que é unha pena, porque a verdade é que eu sí que sei o potencial que ten Balvin César. Dame pena porque de verdade creo que nos estamos perdendo un xogador pois moi bo. De feito, outro día en Copa, para min, eu creo que foi, se non foi o mellor, foi o segundo mellor, pero a min a verdade que me fastidia personalmente, porque eu estaba moi ilusionado con Bamba cando chegou, creía que era un xogador que iba a ser diferencial. E bueno, pois acabase a historia, e penso que cando se ten que acabar, porque se non funcionou ata agora, se se vai para lá, pois mira, está ben feito. Moi agradecido do que fixo, moi agradecido porque xa a fichaxe estaba casi cerrada de como fixo, porque para mí fixo un partidazo e pareceme que o deixou todo, e aparte meteu o pé, tirou, o sea, quer dicir, non. E nada, agradecerlle todo o seu traballo e moitas, a verdad. Se leu aquí, pois, bueno, especialmente Alex, ¿no? Que perde o seu referente dentro do vestiario como Jonathan Mamba. No, a ver, yo sinceramente me alegro de la venta. Yo creo que ya no había vuelta atrás. Se entró en un bucle que ya no creo que fuese a dar el nivel. Cuidado a ver se vai vir cos pantalones baixados. Como? Aí o temos. Pero bueno. Buenas noites. pero un momento. Bueno, por dicir algo, claro. Por decir algo. Un momento que arranxe esto aquí. Ahora. Antón, buenas noites. Pero bueno. Buenas noites, xa sei que chego tarde, pero bueno, a lo menos uns minutiños podo pasar por aquí para saudar a todos vos e a toda a audiencia. Nunha noite bastante difícil despois do que pasou en Madrid e despois da derrota de hoxe. Pero bueno, estiven a escoitar no coche mentres viña aquí cara a casa da miña sogra e bueno, pois non, simplemente quería saudar e ficar por aquí un anaco nos últimos minutos do programa. Antón, que chegas no momento culmen do programa, porque hai escasos minutos o señor Mario Seijas, cando eu pedía miembros, anunciou que posiblemente Antón entrara en directo espido de cintura para baixo. Dixen, te imaginaste que entra Antón, que eres como miembro aí xa. Pero de cintura para baixo non se ve nada, que o miembro podería saber o que está a ocorrer, pero non podo sair espido porque o frío que vai aquí. O frío que vai aquí a menos 8 grados, penso que é o momento. Bueno, Calvos de Randín xa estuvo a menos esta semana. Bueno, pues estaremos ainda a menos a mediados da semana vindeira. Eu, Antón, pensei que estabas aí entre investidura. Claro, ahora hai un problema aquí moi grande, e unha sorte moi grande tamén, e é que Antón pode seguirnos e pode dar like en YouTube,
Pero ahora mismo, Antón, no nos podría seguir en TikTok, ¿no? Está oficialmente, no, bueno, no. oficialmente capado en Estados Unidos a aplicación de TikTok por o señor Donald Trump. Pois a verdade é que non sabería, sei que sí, que estaban a falar desa cuestión, pero non podería seguirvos por TikTok porque non teño TikTok para comenzar. Bueno, pero pues Antón é un tío práctico. Non che gustan os bailes nin eso, non? É un tío A práctico. mí, eu un pouquiño o Twitter, bueno, bastante o Twitter e tamén o Instagram, pero fora diso, xa o Facebook estou pouco, xa o que me faltaba era outra rede social máis aínda para estar aí. Eu penso que unha ou dúas xa chega. Oye, Antón, acordéme bastante de ti, tú que eres un tipo zen, tranquilo, sosegado, calmado, que solo ten unha kriptonita e é os arbitraxes a Madrid e Barcelona. Cuánto me acordei de ti, amigo, cuánto me acordei de ti. Que tal viviche ese partido? Teño especial curiosidade. Pois mira, teño que dicir a verdade, porque non vou mentir nesta cuestión. Cando Madrid marcou o segundo gol, apaguei a televisión e fun ao supermercado. Porque dixen, isto xa non hai quen o arranxe, e tal e cual. E despois, cando souben do empate, despois da derrota, pois na casa volvín, cando voltei a casa, pois puxen o partido para ver o que non puiden ver, non? Para ver como o Celta conseguía empatar e despois o que ocorreu. Pero eu sempre digo o mesmo, é que hai dúas cousas que me molestan moito que non teñen que ver coa arbitraxe somente, que é a cuestión de que cando equipos como o Celta e outros equipos, por suposto, que non son estes mal chamados grandes, xogan contra Madrid, xogan contra Barcelona, pois xa saen en desventaxe, pois polo menos un gol ou 2 goles antes de que comece o partido. E segundo, sempre que un critica os árbitros en relación co Madrid, sempre sae un do Barcelona que di pois que critica tamén dicindo, bueno, pois é que metes os dous no mesmo saco e tal e cual. Como non vou meter os dous no mesmo saco? Mira, Son os dous equipos. Antón, vouche contar unha cousa, porque esa xente vive en realidades paralelas e non se entenden de que son exactamente o mesmo. Puxen un tuit que, bueno, puxen un par deles o día do Madrid que se pegaron bastante, que colleron entre os dous 1 millón de impresións ou algo así. E moita xente, sabes o que facía? Eran do Madrid, eu queixábame do penalti a Williot, e o que facían era contestarme cunha captura do meu perfil buscando, señor Pablo, os post que había posto que a palabra negreira. E digo, non te estás enterando, non te estás enterando de nada. Pero é porque hai xente que vive nesa dicotomía Madrid e Barça como se non houvese outros equipos. Entón, cando favorecen a Madrid, que é moitas veces, pois os do Barcelona non están contentos. Despois, cando o Barcelona ten unha situación na que é favorecido, pois os dos Madrid non están contentos. Entón, claro, vas ter amigos dependendo de a quen critiques, pero son amigos que non duran moito, porque evidentemente a min o Madrid ou o Barça non me interesan. Cando falo de Madrid ou de Barça non é dende o punto de vista dun madridista ou dun barcelonista, porque eu só teño un equipo que é o Celta, e iso é o que moita xente non entende, que se eu critico o Madrid semella que son do Barça, se eu critico o Barça semella que son do Madrid. Non son ni do Madrid ni do Barça. De feito, teño moi malos sentimentos cara ao Madrid e ao Barça, non necesariamente os seguidores do Madrid e do Barça, porque iso é como a calquera outro equipo, pero que haxa seguidores de Madrid e de Barcelona que podan estar en algúns intres pois cabreados coas arbitraxes, bueno, para min iso é unha realidade alternativa na que teñen que vivir eses afeccionados, non? Pero bueno, está clarísimo que é moi difícil gañar no Bernabéu, porque o Madrid ten mellor equipo co Celta, pero ademais porque hai unhas axudas evidentes de parte da arbitraxe, e non é o problema simplemente que os árbitros sexan malos, porque hai árbitros que son moi malos, pero é unha cuestión xa do sistema. O sistema é o que está podrecendo ou completamente podre xa, non? Entón, por iso, cando eu falo das arbitraxes, dame pena, porque sendo árbitro tamén, ver que esas cousas pasen unha e outra vez, pois non ten sentido realmente dende un punto de vista da xustiza do arbitraxe. Pero como non hai xustiza na arbitraxe porque cando os equipos que non son Madrid e Barça xogan contra eles,
pois saen xa desfavorecidos dende o comezo, pois entón xa non hai máis que decir. Para gañarlle o Madrid no Bernabéu, o Celta ten que xogar o partido da tempada e contar con que vai ser desfavorecido en 2 ou 3 accións. E así é moi difícil, realmente. Totalmente. Bueno, pois xa está. Pois radiografía feita do partido do Bernabéu. Eu xa non me quero anclar moito aí porque... Eu aplaudo o Celta do Bernabéu, non o Celta de hoxe, pero o Celta do Bernabéu sí. Ben, estamos de acordo. Ainda non puxemos, por certo, MVP e pufos do partido de hoxe. Antón só se frota as maus, que barbaridade, entra pola porta grande. A ver, eu teño algún, a verdad. Que pensará a xente do chat? Tendes 2 xogadores pa ben e 2 pa mal no Celta 1 Athletic Club de Bilbao 2? Pero a pregunta é para nós ou para... Para vos, para todo o mundo realmente, para todo o mundo. Pero que empezamos, con pufos ou con... Co que queiras. Pero vai rematar o programa ya, porque eu creo que falta tocar un tema que é o do clube. A ver. No, o do clube despois dos xoves. Sí, silencio sepulcral. Non só iso. A rolda de prensa de Claudio, cando lle preguntanlle polo arbitraxe dos xoves, que os árbitros se equivocan e teñen erros. Alguén pódeme explicar como se mira mal unha televisión? Porque, bueno, en el campo vale, pero unha televisión, como se mira mal? Cos oídos pechados. Claro, non se mira, entrar. Pero mal non se mira. Non querendo entrar porque, como sabemos, ese penalti na outra área sí que se pitaba. O VAR aparecería perfectamente, ademais con xustiza. Pero estou moi seguro diso, moi seguro. Sí, eso está clarísimo, vamos. Quer dicir, este é un dos temas. Pero bueno, este é un dos temas. O que pasa é que estamos volvendo a entrar no partido Madrid, que é algo que non quero tocar. Ahora que o do silencio... Sí, o silencio do clube para min non está acertado. Cando hai moitos outros equipos xa, cando... Por exemplo, foi o tema do Barça que sacaron un comunicado referente ao de Víctor e Olmo. Sacaron un comunicado que non lles parecía ben, que me parece lógico, que o Celta tamén debería haber sacado un comunicado para min, pero que xa non é solo iso. O sea, para min o que non se pode facer é agradecer en Twitter ou en outras redes sociais o seu apoio ao presidente da Federación, que é un imputado, bueno, estamos falando de cousas que digo, é que non se pode aplaudir iso. É como se agora, pois, non sei, un tipo, un asesino ou algo e lle aplaudimos, non sei, é que eso me parece unha barbarie, digo, pero como podes, non sei. O máis triste de todo é que o clube son cómplices. Porque o permiten. Claro, por suposto, claro. E o teñen os clubes. Isto é tan sencillo como os 18 clubes ou 17, quen sexa, están indignados. Xogas contra o Madrid, contra o Barça e contra o Atlético e te sientas. E que metan 14. E así se fala. E así nadie vai ver os partidos hasta que haya xustiza. Pero es que isto, o triste es que dentro dun mes a polémica será outra en outro partido, dúas accións, e isto se olvida. Pero es que escándalos como este ocurren todos os anos a diferentes equipos. Sí, por suposto. Eu penso que habría que facer forza. Eu penso que para mí o erro é que non temos que pagar como mártires nós todo. O que debería de facer é, pues, precisamente, esos clubes que manifestaron o seu malestar, chamas e dices, nosotros tamén vamos a sacar clubes e vamos a facer forza para que isto cambie. Penso que pero forza de verdad, porque os comunicados Louzán
Tebas, Rubiales, Florentino... Eu creo que fale Quitino del, eu creo que o nome de Louzán pesa moito neste silencio. Sí, logo... sen dúbida, pero no silencio sí, pero tamén penso que os clubes que non son eses chamados grandes, penso que por outros intereses económicos de outros tipos que hai por aí, aceptan que a competición está adulterada. E xa está. Entón, algúns máis que a outros, pero en xeral todos, porque non hai ningún equipo, sexa cal sexa, que se sente e diga non xogamos porque saben das represalias, saben do que eso significa e tal e cual. Que a competición non é a mesma para todos, xa o sabemos, eles continúan adiante. A min non me gusta iso, a min pareceme, evidentemente, que non é o que hai que facer. Pero entendo que o que se está a facer, por exemplo, coa situación dos árbitros, o Real Madrid Televisión, por exemplo, a cuestión do Real Madrid Televisión tería que ser ilegal. Tería que ser algo que o propio comité de árbitros tomase cartas nese asunto, ¿no? Sí, no, porque realmente é un xeito evidente de intimidar, é un xeito evidente de adulterar a competición. Claro, ¿no? É que se sanciona o Real Madrid, ¿no? Se a televisión é deles... Pero o Real Madrid non se lle sanciona pase o que pase, o Barcelona prácticamente non se lle sanciona pase o que pase, e non quero entrar como moita xente en a quen se lle favorece máis e a quen se lle favorece menos. A eses dous se lles favorece moitísimo e os demais equipos xa o saben. E ao comezo da tempada saben que gañarlle o Madrid ou Barça pois é moi complicado, e pode ocorrer, pero é moi complicado, por moitas razóns. O triste é que sempre creemos o relato de que os poderosos teñen o poder, e non. O poder o tiene a maioría. E a maioría, neste caso, en casi todos, son os perxudicados. E teñen máis poder 18 equipos que 2 equipos. Pero os 18 equipos ou viven na complacencia ou creen o relato. Pero se os 18 equipos non xogan ese partido, que represalias vai ver? A Liga de 2 que vayan a Superliga. Iso para mí eu creo que o mellor que nos pode pasar. O mellor. Fai unha Superliga, os ricos, o exemplo que pongo sempre, na República Checa, en Escocia, hai unha pasión polo fútbol impresionante, e non teñen esos derechos televisivos, esos patrocinadores, eso. Aquí somos menos felices xogando con Pablo Durán, Alfon e tal, e logo que os fichen na Superliga e que quen se quere ir para aí, pois ben, pero eu sinceramente creo que a Superliga, se fai, que o Gaia se faiga, 2, 3, 4 anos, pero a xente vai aburrirse de ver Madrid-Juventus, Madrid-Manchester, porque eses partidos son novedade. O sea, ocurren unha vez cada 4 años. Os clásicos, 2 veces ao ano, 4 con suerte, pero cando ti teñas 8 clásicos ao ano, xogues 4 veces Bayern de Múnich, Manchester City, a xente gusta a variedade, a toda. Entón, eu creo que non hai negocio, pero o Gallá vayan e triunfen, e a xente que queira ver eso, pero eu non vou a ir máis triste a Balaidos porque a Liga pierda valor, a Liga non se vea en China, teñamos menos presuposto, menos derechos televisivos. Es que eu veo, cando me dá a ver a Liga Noruega, te veo Frederistad contra el Bodo Glimt, eu veo aos aficionados con paixón, no campo con paixón. Entón, en que nos pode perxudicar que se vayan? Que se vayan. Eu non digo que prexudiquen en absoluto, non, pero o que pasa é que dicías antes de quen ten o poder. Eu penso que o problema non é só quen ten o poder, senón quen é quen de exercer o poder, porque o poder non é preciso simplemente telo, hai que poder exercelo tamén. Evidentemente, cando ti entras nunha situación na que hai unha final ou unha fase final de Supercopa na que certos equipos cobran moitísimo máis cos outros equipos sen ningunha razón deportiva realmente para iso. Están a pedir máis. Pero que é unha cuestión de puro capitalismo, de puramente económica, pero que non ten que ver realmente coa cuestión deportiva. Se están eses 4 equipos aí xogando esa fase final,
tanto se nos gusta como se non, como se fai ou onde se fai, todos os equipos deberían ter a mesma remuneración, pero non ocorre. Entón, que é o que pasa aí? Que o poder está en mans de certos equipos que ademais teñen a posibilidad de exercer ese poder. Mentres que os outros 17, 16, 18 que sexan, pois poden ter o poder numérico, pero despois non teñen a posibilidad de exercer ese poder. Ese é o problema para mí. Por acabar co de a Supercopa e logo os que teñen que aguantar aos saudíes son os do Mallorca. Bueno, sí, estamos xa nos vamos polos cerros de Úbeda cando eu solo preguntar a MVPs e pufos do pero eso, son temas que unha menos cuarto da mañá. Se os 18 equipos contra Madrid se sientan e non xogan os partidos, cousa que non vai pasar 100 anos e medio da historia da Liga. Se fixeran eso, para min o poder o teñen esos equipos. Cambiarían cousas, pero non sacando comunicados que Louzán e compañía vanse limpiar o cu con eles. Os comunicados non sirven para nada. Sirven as accións en todas. Pero esa é a lógica. Pero en realidade di que aínda que teñan numéricamente o poder, os outros equipos non poden exercer ese poder, porque senón estarían a facer o que dice. Eu non estou en desacordo contigo, digo que simplemente pois a realidade pois é diferente o que ocorre na realidade do que lóxicamente podería pasarse se fixese o que ti dice, non estou realmente en desacordo con iso, pero vexo moi difícil que iso poda... O vexo imposible, porque vivimos nunha sociedade que está acostumbrada a eso. Se abusan de ti, pois que abusen o menos posible. Pois o que hai. Bueno, con todo esto, con todo este David contra Goliat, que xa sabemos como acaba, tristemente, antes de que empece o partido, deu vos tempo de pensar en MVPs e pufos ou seguimos reflexionando? Eu penso que Mario está aí a pensar, está aí a escribir, a rumiar algunha cousa, non? Cortita e al pie. MVPs, Hugo Sotelo e Joel Lago. Hostia. Guaita igual tamén, pero tal. Pufos, destacando sobre os demais, o dice nos demais MVPs e logo pufos todos. Veña, máis MVPs. Queremos máis MVPs. Felicidades. MVPs, Sotelo e Joel Lago. E dame pena non meter a Guaita. Pois eu MVPs vou dar aos dous da defensa, Carlos Domínguez e Joel Lago. Sí, realmente a min gustoume bastante Borja Riba, pero estou de acordo que a defensa funcionou ben. O que non funcionou tan ben probablemente foi o centro do campo e despois pois, na dianteira realmente poucos balóns chegaron, especialmente na segunda metade onde só se marca un gol porque escorrega un defensa do Atlético de Bilbao. É polo olfato goleador tamén do futbolista. Sí, bueno, por suposto. Pero vamos. Por o talento individual a hora de definir, incluso por a... Bueno, súmaselle tamén o plus da nacionalidade, que é algo que sempre hai que ter en conta. Eu poño a Hugo por marcar ese gol. Ben, e poño a Carlos Domínguez. E pongo a Carlos Domínguez tamén. Bueno. Tú, Mario, con quen te quedas? Como? No, Mario dixo os defensas, ¿no? Claro, perdón, Carlos e Joel. Sí. Eu vou me quedar con Hugo porque me dá a gana porque meteu entrou ben. Definiu ben, que é algo que non se dá especialmente ben. Sí. Si é certo que pegou 3 botes a pelota antes de entrar, pero bueno, tamén é habitual. E outro. Veña, vou decir Joel Lago, pero penso que é injusto porque fixo o mellor partido Guaita que Joel Lago. Pero esperaba máis de Guaita que de Joel Lago, polo tanto... Pois para min, Guaita no gol nun deles podía fazer máis, O sea, entra o balón por aí. Ostras, pero as que para... no primeiro pau. As que para, amigo, joder. Sí, que tamén parou, pero sí, que para min o erro no gol... Pero dixo o primeiro gol, Mario, ou que?
Sí, é o primeiro gol. Home, o Sí. segundo tamén o para. Pero No, pero no primeiro gol o primeiro gol é un remate non dá Gustavo, tempo cerrar as pernas. Pasa por Anticipa. debaixo. Bueno, pero quero dicir que é un pouco previsible ese segundo, tal, pero que che entre por aí cando xusto mete o pé, non sei, é como penso que a reacción era un pouco máis, ou por lo menos para mí podía haber feito moito máis, Eu Para mí- fui para mí, sobre todo, ese dianteiro primeiro toda a gol. miña vida o máis seguro cando encaras un portero é debaixo das pernas, porque sempre cubre portería e se abre. E non dá tempo. De feito, na repetición vese como Guaita cerra as pernas o máis rápido que pode, pero non. Para mí, nese, o outro día nos dos, bueno, en grande menos mal que parte non estiven no podcast, pero os dous goles de Guaita, mamma mía. Pero ose eu creo que non ten culpa ninguna. en ese primeiro gol en grande parte é a xenialidade da visión de xogo de Williams, ¿no? De Iñaki Williams, Sí, que bueno, ten mete unha un visión gol de de xogo A visión de impresionante. xogo de Javi Rodríguez tamén. Dicían aquí na televisión estadounidense que o mellor do partido fora o irmán de Iñaki Williams, Nico, pero para mí xogou mellor Iñaki que a mí Nico, tamén me pero gusta bueno. máis Iñaki. Oye, aquí pon no Rick Pepinillo, MVPs, Alex, Antón e Mario. Home, grande Rick. Pues vale, gracias, supoño. Pobre Que non Pablo. dixo o señor Pablo, cuidado. Por lo menos en pufos non me meteu, pero estou bastante de acordo cos seus pufos. Non sei cuáles serán os vosos, pero puxo en pufos a Williot e a Mingueza. Son dos xogadores que esos non... son os meus. Pois que tal cual. non sei, Eses igual son os non dos foron meus, os moi sin dúbida. peores, É que pero sí que eu- estou cansado de que non den nada. Ou No, de que a fagan ver, tontería. A ver, Williot estuvo horrible, perdeu un montón de balóns, impreciso, mal incluso nas presións. Non sei, para min Williot me pareceu de calle quizáis o peor do equipo, pero con moita diferencia. Williot. É preocupante ya. E despois Sí, é Mingueza polo tema de que xa non só é o rendemento que dese dentro do campo, que estivo bastante frouxo, ainda que non fixo, senón me parece de que non sei despois o árbitro como é, nin como fixo, nin como non, pero cando xa estás indo para o vestuario, dicirlles ao árbitro, ahora que teña que estar o teu equipo non sei cantos partidos sin ti, pois Podemos entrar en de parvulario. Claro, é que Goles os cojones. Claro, podemos entrar en que a outros xogadores non lle farían lá, pero iso xa o sabes. Faise de outra maneira. Os árbitros e non vas facer iso, non Faise ten de ningún outra sentido. maneira. Faise de outra O partido maneira. está rematado xa. Así non se pode facer. No. Xa, Ose creo que non pode Ose creo que non pode haber ninguna crítica arbitral. Pero eu echei en falta iso multiplicado por 50 dos diferentes membros da plantilla do corpo técnico. Bueno, de algo hai que pareceme ben, pero non pode, o sea, está mal feito porque hoxe eso, pero clarísimamente que se o mismo fai o día do Bernabéu, igual colle cala a boca e digo, bueno, está mal feito, pero entendo que por semejante frustración, porque é unha animalada ante un partido así, pois eu entendo que pode perder. Ahora que nun partido como o de hoxe, pero si o tío máis sin sangre da historia do fútbol, hombre. Entendes, que lle vai a decir ao árbitro eso. Eu vexo fora de lugar totalmente hoxe. É que chamoulle chulo que é unha realidade. Todos os vemos. González Fuertes e Ortiz Arias son... Vale, pero que eu tamén penso que hai algún... Escoítame, eu penso que algún político... Vinicius chámale fío da puta na cara e calla. Claro, porque eso pasou en Mestalla con Ortiz. Podemos entrar, por suposto, pero unha cousa non quita a outra. Se sabes perfectamente como son os árbitros, cando xa o partido está perdido, rematado, etc., pois cala a boca, dillo, pois non sei, os teus compañeiros no vestiario, porque dese xeito non apañas un cartón vermello que non precisa o equipo. Bueno, realmente, que ao final tal e como está a xogar Mingueza, eu penso que non o imos botar tanto de menos, pero bueno, ao final estamos todos prácticamente de acordo cos pufos de Rick, porque incluso pon a Pauseco por aquí, por certo. Pero Alex non. Que cojones lle pasa a Williot como se tivese 60 anos e o de Mingueza non ten nome. O que fixo Mingueza é o que tiña que facer de Vigas para borrarse e xa non pasaba todo isto. Pois moi bendito, Mostoboy, moi bendito. Alex, cuáles son os teus pufos, entonces?
Bilio te ose... A ver, Mingueza entrou moi mal, o sea, pufo, Beltrán. pero os pufísimos, pufos teño sí. Beltrán, sobre todo ao comezo do partido, logo foi máis... eu por eso destaco ao Sotelo, eu creo que o pouco que fixo, que tampouco destacou por encima, pero es que estaba só. Ni os dianteiros compareceron e Fran Beltrán tampouco. Eu creo que era o único con pouca claridade. E o de Beltrán sei para polo menos mencionalo. Non sei quen estivo peor, si se Mengueza ou Fran, pero Fran Sí, todo de acordo. Bueno, para min estivo peor Mingueza, pero sobre todo o que ocorreu post partido, pois aínda axuda a que mencionemos a Mingueza máis, non? Claro. Bueno, en fin, que somos unos desgraciados que volvimos pues, perder. Eu MVP para Mingueza. Estás convencido, Antón? Sí, está, porque Mingueza polo que pasou ao rematar o partido. MVP Mingueza Sotelo. Porque canalizou o teu sentimento do que ven sendo os últimos representado no campo. Polo menos alguén en Vigo abre a boca. Os demais parece que estamos internos. O que menos tiña que abrila, tes razón. Bueno, vaya por Dios. Joder, qué desgraciados somos. Qué barbaridade. Bueno. Pois nada, que non temos a Mingueza, non temos 10 millóns de euros, non temos 3 puntos, non temos nada, pero aquí estamos os 4 outra vez, dicindo barbaridade. Hoxe, Antón, non estuveche moito tempo, pero estuvimos máis existencialistas, Pasamos un pouco do partido, é certo que a primeira parte a vin no traballo, pero malia todo, bueno, a ver, tamén é un partido de circunstancias, non? Por a alineación, por a carga de minutos. É normal. É normal estar máis existencialista, non? Porque volvémonos un pouco máis existencialistas. Claro, un partido ás 2 da tarde, que para min son as 7 da mañá, eu levántome ás 7 da mañá para ver un partido como ese, e que vexo? Pois, realmente... E eu que empeza a Liga Big Wenger de Alex, e pasan dúas cousas. En primeiro lugar, que Antón non me aceptou a opción de compra por Hugo Álvarez e vai e mete gol. E en segundo lugar, que puse en capitán a Ilais Moriba e é suplente, e antes de entrar ao campo xa lle sacan unha amarilla, pois bueno, pois é unha xornada redonda, non? Pufo eu aliñando o meu Big Wenger, que por certo, vou ver como vai a cousa. Claro, que tiña Nastasi, que meteu o 1-0 para ganarlle co Leganés ao Atlético de Madrid, pero o resto fracaso absoluto. Mira, é que Lewandowski fíxeme un punto, pero entón a que estamos xogando? Claro, que gastas demasiados cartos. Moriba un 3, John Solís un 3 que valeu 8 veces menos. Quique Pérez a Malá, estos están en segunda xa. Este da Real ainda non xogou. Badedo Sevilla 4, Nastasi 17, Guaita ainda me fixo 6 puntos, pero que arriba mete medo. O sea, Isi Palazón 5, Lewandowski 1, Ferran Torres 3. Bueno, a min asesoroume a miña filla a quen fichar e quen non fichar. Así que, bueno, pois se vai e ven a cousa, e tanto cousa miña como de Libby, que dixo, pois este xogador non, que é moi caro, papá, este non. Claro, é que eu xusto fichei a Marcos Alonso. A ver que pasa. Eu tamén só teño a Guaita, pero xusto teño a Yangel Herrera no banquillo lesionado e a Marcos Alonso que non iba a xogar, que de feito estaba sancionado, se non me equivoco, por amarillas. Sí, creo que sí. Entonces, pues bueno. A que comenzou con forza a miña muller. Mbappé de capitán. ¡Hostia! Nastasi creo que tamén tiño. Defensa goleador, non sei, pero xa leva 20 puntos sobre o segundo ya. É que Antón está segundo ahora mismo. Non, pero pues, a miña muller está en segunda división. A sorte do que comeza, claro. Hai un tal Álvaro aquí que vai de... É que eu xogaba antes a Fantasy Football, ¿no? de fútbol americano, pero isto é algo semellante, pero bueno, a ver como vai. Que mañana paso os sorteos da Copa, que xa os fixen.
Perdín contra... Perdín a Copa. Ah, non, hai unha que gañei e outra que perdín contra un tal Corby. Como funciona? No, pero esa non vale. Esa porque non vale. Hubo unha baixa de última hora, hai un participante menos, ya dicen polo grupo que... E a Juan Baliño tampouco vale? Non. E a Manuel de Castro? Porque hubo un participante que abandonou o... Pero entón non vale ningunha das dúas. Ningunha das dúas copas vale. Non. Vale. A próxima... fixen un formato, 2 equipos de primeira, 2 de segunda e 2 de tercera, así nos mezclamos. Fixen o sorteo coas bolas, teño o vídeo, non houbo bolas calientes. Que casualidade, ¿no? Que casualidade de que a Alex lle tocou a súa muller. No, sí, claro. No. No me tocou con ela e menos mal. Collo que Pablo vai ter que facer unha edición especial Big Wenger da canle do podcast do señor Pablo. Moito traballo. Vais ver que mola a liga. Moi completa. Xa gestiona Alex, que facémola aquí no grupo e xa está. Claro. Bueno, amigos, é unha da mañá, non é por nada, pero... Sí, a verdade que tarde. Haberá que ir descansar, non? Para a seguinte edición hai que hacer spoiler para o verán. Xa temos 3 competicións, 3 ligas completas, a ver se facemos 5 ou 6 ou 7 ou as que sean. Pero entón hai que empezar a cobrar comisión e demais, porque senón isto tirar o tempo. Xa na Football League. Ou meter un patrocinador. Claro. Mario, tú acordaste eu no podcast del Este fixera un Big Wenger do Mundial que fora así cortiño e falara cos de SAD Galicia nos era unha tablet po gañador da liga. Sí. Que despois houbera a tablet tardara en chegar. Tardara en chegar e o tío estaba reclamando a tablet. Tira de contactos, Pablo. Dádeme a tableta, hombre. Hai que... O premio, hai 130 euros para o premio. Tira de contactos, anda, que con 130 euros... Con 130 euros, malo será que Autosmapi non solte un Volkswagen Golf ou algo deso con 130 euros, non? Molaba aí. Liga Autosmapi. Inda que seña un sin carné, que non... Algo así, joder. Algo gracioso. Ou, mira, a min, pa hostia que peguei co coche, inda que foran pezas, viñame ben. Por exemplo, unhos faros. Unhas rodas sempre se poñen. Digo eu, uns calefactores, algo, uns radiadores, bueno. Inda que señor uns ambientadores. Uns ambientadores, tes razón. Bueno, en fin, vamos a dormir, amigos. Que, bueno, Antón inda irá a tomar ahora a cena ou algo por estilo. Inda cea, sí. Aquí estou... Eu tamén. E mañá investidura, Mañá non hai traballo, Pablo, porque mañá é o día de Martin Luther King Jr. Como se celebra en xaneiro todos os anos, e ese día pois non hai clase. Entón, bueno, pois é un día perfecto porque honramos a memoria desa figura histórica tan importante, pero do mellor xeito posible para honrar a alguén que non indo a traballar. Así que, moi ben. Pues eu estou contento con iso. Como a Jesucristo. Bueno, eu fun a traballar. Eu non fun. Fun o día de fin de ano. Bueno, en fin, que moitas grazas por pasarvos a todos. Gustou moi directo. Viña aquí sin moitas expectativas porque non me enterei demasiado da cousa. Era un pouco así de circunstancias. Agradezo vos, por suposto, que vos pasedes. Agradezo tamén, por suposto, a xente que está no chat, que os estuvo especialmente activa, pese a ser un partido complicado, unhas horas indecentes, empezar tarde e todos os condicionantes posibles. E tamén, como non pode ser de outro xeito, a xente que o ven diferido, que comenta, que nos dice desde onde ve os directos, que un que o ve no transporte público, outro cociñando, ou que ven de Elche, outro que en Madrid cando vai no AVE, outro que non sei que. É que sempre está gracioso. Saber desde onde nos ven. A min é algo que é das cousas que máis curiosidade me xeran. Esta xente... dade ya like. Non señades despistados como a min, dade yo like aí. Bueno, algo subiron os likes. Nada. E teño unha entrevista pechada cun tío curioso. Ui. Non é un gran xogador na historia do Celta, pero ten unha historia interesante. É recente, certamente recente. Bueno, cousas veredes.
Pero entón non dis quen é, simplemente aí para deixar ainda non. o cliffhanger, non? Ainda non. E igual... Bueno, non digo nada. No. Que boas noites, Rick, boas noites a vos tres. Vémonos cuando Dios diga. Veñen 2 partidos seguidos fora de casa. Eso sí que mete medo. Aquí estaremos para contar máis ou menos o que sea. Alex, veña, unha porra para despedirnos. Veña. Alex xa dixo 6 de 6. Mendizorroza e Mestalla. Antón. Bueno. Que? Pero porra de puntos. Pero a porra de puntos. Ah, vale. Mendizorroza e Mestalla. Bueno, eu digo un punto. Un empate, sí, un empate o vindeiro partido e unha derrota en Valencia, desgraciadamente. Se hai que dicir algo, digo iso. Non é o que quero, eu quero 6 puntos e se pode ser 7, que non é legal, pero bueno. Eu digo 4 puntos. Un punto en Mendizorroza, 3 puntos en Valencia. Eu son o máis cenizo, claro. Sí. Pero é que xo dixen antes. Eu digo 2 puntos. Un por cabeza. 2. Bueno. E 3 embalaídos á volta. Non sei contra quen é. Betis. 5 puntos de 9. Ben. 5 de 9. Bueno. Eu digo un de 5 e ti 5 de 9. 7 de 9. 7 de 9, atención, que seguimos. Eu digo 4 de 9. Bueno. E logo vamos a polos 12. Eu digo 18 de 32. Eu dixen empate en Mendizorroza, victoria en Valencia, pois victoria en Balaídos. E victoria en Vitoria non, como en que te quedaría? Victoria en Vitoria non. Derrota en Vitoria. No, empate. Hoxe casi se me llama que estaban a xogar fora da casa, así que non sei que pensar. Bueno. 4-3 en Valencia, 1 en Mendizorroza, di Dede. Bueno, hoxe foi un equipo de circunstancias cunha 11 pues, máis tal, que sei. Volveremos, amigos, volveremos. Bueno, amigos, vémonos próximamente, descansade e que gañe o Celta, ser posible. Hoxe non te despides de uno en uno, o que? Alex, moitas grazas por pasarte. Algo ten preparado, Alex. Algo ten preparado, Alex. Pues, era un pequeño speech, era una pequeña queja, porque creo que esto se parece cada vez más a Federación, que a min preguntáronme por Bamba, chegou o señor Antón, eu estaba falando e a opinión tan importante de Alex co tema da venta de Bamba converteuse en falar do membro de Antón de non sei que. Me siento moi perjudicado. Diso mellor non falar porque non hai moito que dicir. Estou planteándome non volver ao Canle. Ai que me vai mal. Mario, non te ahogues. Estou planteándome, me parece moi mal. Además, calquera diría que habéis dicho antes no sé qué de racista, calquera diría que por ser moreno non se conta mi opinión. Entón, creo que non eu creía que iba a ser un tema moi importante despois das batallas que he librado por Bamba. No tema é verdade. Deberíamos pensar ahora. Creo que non habería. Non me preguntes que non vou a dar a opinión. No, escoítame. Non ten toda razón, Alex, e non habería mellor peche para este directo que o membro de Antón. Como digo, non hai moito que falar, así que non imos estragar un programa que saiu moi ben. Alex, no. Bueno, pois como iba dicindo, que cambiei rápido a cámara, aquí non pasou nada. Alex, por favor, ahora sí, para pechar este directo, a túa opinión sobre a salida de Jonathan Bamba. Non, hai que pechar o directo, son a 1:10 da noite, non se pode falar disso. Si esto, en outro programa. En outro programa que igual ainda sigue Bamba.
Bueno, veremos cómo se tercia todo. Queda por Pero luego me 98. das. ¿Cómo? Pídemelo, por favor. Insísteme. Pero al final sí que os vas a decir. No. No, porque quero explayarme non sonoras. É verdade. Pero para o seguinte programa Que eu teño que ir o cenar. digo. Veña, xa coa oficialidade damos todos un repaso ao paso de Jonathan Bamba por Celta. Ahora sí, con moito pesar no meu corazón polo cronómetro. Última cousa. Ahora sí que xa non vamos a interrumpir. Seguide a Antón polo Instagram, que é un home moi interesante musical. Se tedes inquietudes, e queredes ver algunha cousa ou ¡Buah! Mira que ¡Qué pasou máis aí. grande! Foi a seguir a Exacto. Antón en Instagram, claro. Marchou rapidamente a Foise a seguir. seguir Antón foise a seguir al mesmo. Saliu e No, seguiuse. escoitei, pero despois cortouse. Pero, home, moitas gracias, Mario. Se vos gusta o jazz e outros estilos, pois aí podes encontrar información. Supoño que o dis por ese vídeo sobre Oasis, ¿no? No, a Oasis só o coñezo. Pero quero dicir, o jazz tamén son algo seguidor, pero non moito. Entonces, como vas colgando algunha cousa interesante, a verdade é que sí que estou buscando acerca de algún dos artistas que colgues e está moi guai, a verdade, porque eu todo que sexa música, a verdade é que sí que me apetece, me interesa. Pois o mesmo me ocorre a mí, e por iso fago iso que colgo na miña canle de YouTube e tamén ás veces no Instagram, que pouco a pouco pois xa vai tendo máis contido. O pobre Alex cortado porque estamos falando de jazz en vez de Jonathan Bamba. Está o tío jodido, Hombre. Está o tío jodido. Música de negros. Que no... Mira. Sí. Non só. No, gusta do jazz. Xa non vou entrar máis nos vosos rollos porque vamos a botar aquí toda a noite. Moitas grazas por pasarvos, vémonos na próxima. Apertas a todos, sempre un gusto compartir tempo con vos. A rematar, ¿no? Adiós, amigos, adiós, moitas gracias. Xa non hai nin que decir nada máis. Chao, ofertas. Eso. Pero eso era Antón tocando piano. ¿Esto qué? Bueno, en fin, que vámonos, que é 1:15 da mañá. Eu digo, non me enterei en exceso do partido, hoxe acabo pronto. Si algún valiente chegou hasta aquí, dos de directo xa non, porque xa sei que estades todos dormidos e ainda hai 40 personas aquí. Pero do diferido, si chegastes hasta aquí, por favor, comentade que estilo musical sería Jonathan Bamba. Sería jazz Jonathan Bamba. Pouco incomprendido, de tez oscura. Que género musical sería Jonathan Bamba? Bueno, no, a verdade é que hai que ir dormir. Hoxe levanteime, amigos, ás 6:30 da mañá. 6:30 da mañá. E aquí estamos. Veña, vémonos na próxima. Dios mío.